Somos Dani Cabo e Bieito Baliño. e isto é Non vale furar. Moi boas, furiños, que tal, como estades? Día tremendamente especial e non vale furar, día diferente, Bieito. E é diferente, un día de festa para o fútbol aficionado, non, Cabo? Xa que temos aquí a dous representantes, sobre todo un deles, que... Do fútbol que máis nos gusta. Do fútbol que máis nos gusta, exactamente. Da categoría máis baixa do fútbol galego, que non é moco de pavo, Sí, bueno, sí. máis baixa era que xa eu, que é veteranos, pero... Tremos a dous arzuáns. Traemos a dous arzuáns e dous homes de fútbol da túa terra, Sí. Cabo. Un trotamundo da terceira preferente é unha persoa que podería chegar algún día a preferente ou... Benvidos Dano e Balotelli. Que tal, como estades? Todo ben. Moi boas. Xogador do Santiso, Dano, xogador do Lalín e Balotelli. Chámote Iván, chámote Balotelli. Balotelli. E Balotelli. Sí. De onde, Más conocido, más de onde conocido. ven Balotelli? De Balotelli clásico ou... Pois sí, ven de que, bueno, na miña época de juvenil, pois era un pouco problemático. E daquela época tamén estaba o Balotelli que estaba empezando a sair na televisión, entón, bueno, pois entre que eu tamén me autoexpulsaba ou era un poquinho personaje no campo. E o outro tamén, pois Iván e Balotelli. Empezou aí a broma, Sona ben, e co paso dos anos foise quedando e agora xa está instaurouse ese nome. E teu irmão tamén é Janotelli, porque é Bueno, Jano... eso, claro, depois el tamén Quedou. empezou a xogar e puso polo chiste, non? E Balotelli, Janotelli, hasta tamén a veces a meu pai tamén chaman Pablotelli. Ao final dos Telli. Quedou pa familia. Os Telli. Eso é como a herencia, tamén. E ti, Dano, eres Dani, pero eres Daniel Varela Mumín. Daniel Varela Morín, pero Daniel suelen me chamar cando están enfadados. Claro. Cando hai, A min pásame. Pasan con meus pais, Daniel, tal. A mí igual, Isto. Sempre. Pero bueno, normalmente é Dani, tampouco hai moita xente como chame máis ben Dano. Dano, quedou no mote Dano. Dano é, pero é en plan, por qué? En plan... Pois, a ver, o conto foi que cando estaba en primaria, en sexto de primaria ou por aí, non sei se, bueno, supoño que conoceredes a serie de Hawaii 5.0, que foi moi... Bueno, había xente Non que... a vin, pero sí. Sí, bueno. Pois nada, eran dous policías, e un chamábanlle un chamábase Dani, e o compañeiro chamáballe Dano así medio cariñoso. Eu máis unha rapaza víamos esa serie moito, e un día empezoume a chamar Dano, e puxo no Instagram, e así quedou toda a vida. E agora... É punto. Pasamos. Os nomes de Instagram. Conseguiron pa a vida, a verdade que sí. Eu agora acabo forzar arroba, punto. Bueno, Pois sí, pois o que chama moita atención, bueno, que falábamos antes, é o tema de ter un xogador de terceira regional Sí. galega. Non se ve Ao moito. final, non se ve nada. Ao final somos pioneiros en Galicia facendo isto, hai que dicir tamén. oye, botándose flores. Nadie o fixo isto todavía. Nadie o fixo hasta agora. Agora seguro que hai máis. Entonces, como é esa categoría, Dano? A terceira autonómica este ano, porque é o grupo que é a terceira autonómica. Santiago grupo 2, 4. Non sei o 4. Claro, Ah, o grupo 4 grupos en Si hai terceira. 4. Hai 2 de 10 equipos, os 2 primeiros e os terceiro e o cuarto somos 8. Este ano a liga é unha novedade, ben diferente. Son 2 ligas, o primeiro e o segundo grupo acaban en enero. E despois a terceiro e o cuarto xogan outra liga. Nada, os 4 primeiros clasifícanse para unha segunda liga para loitar polo ascenso. E o Santiso conseguirá. Sí, de momento se non cambia nada. Bueno, con esta última vitória deste fin de semana quedamos clasificados para a segunda liga. Matemáticamente? Sí, Que matemáticamente. alegría me dá. Por certo, claro, que o Santiso, o moita xente non sabe, era o equipo no que estaba a cabo. Bueno, Agora quizás vai un pouco mellor xa que desde que non está este. Cabo ainda está aí, Sí. ten unha parte súa ainda está aí. Hai ficha, ficha, A ficha está. O que non hai é... Bueno, Ainda acordamos moi ben, pode estar aligando, que pode vir Para aligando. disponibilidade para ahora. promoción. Claro. Eu solo ficho para momentos importantes. É moi cerca de Santiso, está Xoga e Balotelli, que xoga no Lalín, non? Un par, bueno, 3 categorías, 4 categorías máis arriba. Un pouquiño máis arriba. Un pouquiño máis arriba. Pero bueno, ao final sodes un pouco dúas persoas que provenen do mesmo fútbol, non? Ao final, zona de Arzúa, Lalín, todo eso. Mesma escola. Poderíase dicir, non? Tal cual, ao final non deixa de ser fútbol, un poquinho máis serio, outro un poquinho menos, pero bueno, non deixa de ser fútbol nada.
E ao final estades tamén relacionados, porque creo, se non me equivoco, que vos, bueno, fostes adestradora e pupilo, non? Na Ollo súa- iso, Correcto. Na Ollo súa iso. época. Oye, por que non facedes unha cousa? Porque para que a xente vos coñeza máis, ao mellor a Iván coñeceno máis, pero como vos definiríades o un ao outro como futbolista? Que iso pareceme interesante. Para que vos coñeza máis a xente, un pouco de marcación. Dale risa, dale risa. Ti coñeces ben a Dano co adestraches. Coñezo. Dano adestreino en Alevín, Benxamín, pois, eso xa non me acordo moito, pero bueno, a época máis reciente foi en cadete. Era pequeno, Era un auténtico personaje. Nos xogábamos daqueles de 5, xogaba carrilero, pero bueno, tanto esperabas un partidazo como xa podía armar en 15 minutos. Entón era un pouco... Comparación con un futbolista de primeiro nivel. Uf. A ver, deixame pensar. Non sei dicir. Non é, non é. Non é incomparable, podería ser. Estilo Koundé estas últimas jornadas. Sí, un central lateral, algo así. Sí. A ver. Só que, bueno, Dano ao final acababa xogando porque poñía moita, iso é verdade, moita pasión, non fallaba a entrenar, é dicir, gustaba moito. Pero bueno, pois tamén como eres e personalmente, pois tamén tiñas cariño, sempre apostabas máis por el, pero auténtico personaje total. No caso de Iván, como podemos definirlo? Seguro que o biche xogar 1000 veces a Iván. Sí. Sobre todo cando estaba no Arzúa, que non era bastante aficionado, era casi ultra. Ultra de Arzúa? Sí. Eu teño as miñas historias de ultra, con esa bandeira grande. Sí. Podes contar algunha, sin problema. Sí. Bueno, a ver, tuve a min algunha época aí que, bueno, iba ali beber unhas cañas e tal, bueno, animar como un animal, sabes, aí eu era o típico que estaba ca bandeira esta enorme, cunha barra grande, máis que tamén era o que iba polo tambor, a petar e a berrar, bueno, Hostia, non sabía esa. Sí. Tuve Escoitábase ben no campo, Sí. O que pasa é que agora, claro, como xogo tamén, xogamos á mesma hora, ao mesmo día, é complicado. Pero bueno, a Iván, pois, eu definiría, a ver, algo así, digamos que exagerado. Exagerado? Justo moito exagerar as cousas. Pero bueno. En que sentido? Como é que lle gusta exagerar? E as accións, gustalle, é sempre co árbitro, sempre moi en contacto co árbitro. Agora xa menos, pero... Agora xa menos, pero sempre foi así algo protestón e tal, pero e despois técnicamente é un animal. Dirías que é o mellor futbolista que deu Arzúa nos últimos 30 anos? Pois igual non Bueno, ou 32. pero bueno, un dos mellores sí. Sí, foi para min sí, va. Tuvo así. Móllate máis, Dano. É mellor Pablo Inso ou o Balotelli? Esa é a pregunta que queríamos responder. Podes A ver, eu mollome Non sei mentireiro, No, a ver, a ver, cada un podo decir que cada un xoga no seu sitio. Sí. Eu que sei, a ver, pola trayectoria, digamos que é Pablo Inso, sabes? Pero Sí, para a trayectoria... pero vamos a ver, Más ou menos. Al final, ali en Granada tampouco hai Bueno, tanta diferencia. Pero digamos que eu ao final tiro polo noso fútbol, polo fútbol de aquí, entonces eu eso valoro moito. Entonces, vou tirar pola casa. Además, somos casi veciños, Sí? Sí, estaremos a 1,5 km, así, isto é mentira. Estamos cerquiño. Que sodes de Arzúa, os dous? Sí. Sí, De aldeas de pero Arzúa, aldea, sí, os Sí. Rondales de Claro. Doroña e vivamos a... É a aldea que un está ao kilómetro lado. ou menos, incluso. Como é? Oroña, Doroña e eu Rondal. Ah. Entón Ao final- estamos en contacto xa desde pequenos, o sea, cando iba ao colegio, eu era máis grandiño, entonces iba por el ali a Parvulitos, é dicir, xa desde pequenos estivemos Misma. Sí, tuvemos as nosas. fomos amigos, entrenador del, e agora, bueno, pues, menos contacto porque ele xoga un equipo ou noutro, pero bueno, cando nos vemos, sempre damos abrazos. Sí, que hai unha cousa, que o líder da Liga do Santiso é o filial do teu equipo, Iván. Non Sí. valoras a opción de baixar o filial? Ahora mismo non me viña mal para coller minutos, para coller ritmo, pero Bo, bueno, non se pode, nada. non se pode abusar, que senón Ah, xa nos costa, hostia, polo menos. Marcarías goles en terceira autonómica? Ti que crees? Algunos sí, imagino, pero bueno. Tamén é normal que os do Lalín B, que van Ben, arrasando, sí. van ben. Ten bo equipo. Está bo equipo, sí. Pero ti está lesionado, non Dano? Si, Que nos contabas aí. Non debutaches Ainda ainda. non debutei. Como a min. Tuve aí 3 ou 4 entrenos na pretemporada. A ver se agora po ano, po 2025. Dano vai para promoción directo. Claro, eu resérvome pa Pa o a liga importante. Pero bueno, eu penso que tamén son algo importante no tema anímico do equipo. Digamos que eu animo todo o que podo, tamén lle dou algo ao tema das redes sociales. Son eu máis outra chica Miriam.
E somos os que levamos a rede social do Santiso, bueno. Xa che digo eu que hai equipos en terceira ref que non levan as redes tan ben como o Santiso. E digo de verdade, Joder. de verdade. Danos xogador franquicia. Sí, sí, sí. Para min sí. Para xogar, para Vital para o equipo. Pero bueno, notase moito cando publico eu algo, máis cando publica a outra amiga. Pode ser, as Digamos rapazas... que eu publico máis á miña maneira, non sabes? Entonces, notase moito. Que por certo, igual hai moita xente que non sabe, non conoce o Santiso, bueno, tal. É normal, creo que tiñamos por aí unha camiseta, non? Ai, sí, sí. Así. Trouxe Sí, sí. de detalle. Enseñámosla, non? Trouxe de detalle. Grande dano, Exacto. Esta vai para... Cale. Podes, esta cámara... E obviamente, co meu número, é o 2, Non é número de titular, pero bueno. No. Pero tampouco é o 12, así, sabes? É o típico que non dá nada. É o 18, bueno. Entonces, É verdade, é verdade. nada, é un detalle. Mil gracias, Dano. Esta vai estar ben posta por aquí, Pois sí, o Santiso, camiseta de... Como a do Rápido de Bouzas ou a do... Bertamirán, Ou a do Baracaldo, ou a do Bertamirán. Sí, señor. Pero vese... Sí, sí, ves aquí Con fondo do... parte de Santiso, Que bonito, tío. Sí que é un camisetón, eu penso que foi a camiseta máis bonita que vestín nunca. Sí. A verdade é que está chulo, sí. Non vestín moitas. Eso, do tampouco. grupo 4 de terceira, grupo 4, non? Dixamos. Correcto. De Santiago. Ali, Un equipo de fútbol que máis nos gusta, Vieito. cerquiña da Golada. Poñémolo por aquí para que se vexa en cámara. Non sei se se ve, Dani. Mais ou menos. Bueno, e por onde seguimos a esta entrevista, Vieito? Bueno, pois estaría ben decir que nos explicara un pouquiño eles tamén, o mellor, como empezades nesto do fútbol, non? Primeiro estábamos agora con Dano, primeiro... Iván, como empezaches? Como son os teus primeiros recordos como xogando ao fútbol? Pois nada, imagino como os que todos tedes aquí, non? Cos amigos ali en Arzúa, en infantil, cadete, juvenil, sempre xogando nas ligas máis baixas, disfrutando cos amigos, bueno, nunca contei así de eso, de poder chegar a xogar en terceira, ni moito menos, simplemente pues, o daballe por afición. Que pasa? Que cadrou unha generación moi boa en Arzúa, aí en segunda regional, ascendimos, enganchámonos un pouquinho así esta época que pasa de juvenil, enganchámonos aí 3-4 xogadores. Xogabas con Insua, Iván? Porque tedes un ano menos, ten un ano menos que a ti, non? Sí, no, iso foi rápido para Santiago, xa en infantil ou así foi xa para o Rosalía daquelas, e xa empezou a crecer. E eu nada, sempre xoguei en Arzúa, entonces, nada, nunca xoguei con el. Pero bueno, eso, a historia foi así un pouquinho. Por afición e nada, ao ir ascendendo, claro, segunda regional, primeira, xa nos metimos en preferente, bueno, xa te empezan a ver un pouquinho, Arzúa tamén por sorte había boa generación, empezamos a facer boas temporadas, e bueno, daí pues, puden a subir a terceira. Claro, é que hai unhas... Ti vives ascensos co Arzúa, vives 2 ascensos co Arzúa, como é eso de ascender co equipo do teu povo? Ten que molar que flipas. Aparte Claro, chegar a categoría que chegades, non? Claro, eu sempre digo que eu son afortunado porque ao final xoguei en terceira no equipo do meu pueblo, que pouca xente pode dicilo, pero xoguei, disfrutei del, xoguei desde segunda regional hasta terceira, vivindo ascensos, entonces, pues nada, síntome un afortunado, claro, pues ascender con calquera equipo é bonito, pero co do teu povo, liga a tua xente, cos teus amigos, cos familiares, pues son momentos únicos que só che permiten vivir eso cando estás xogando no teu povo. Como se celebra iso? Ti como celebraches? E Dano, ti como celebrarías? Porque, bueno, iso... Como celebrarías o ascenso do Santiso? Iván, ti como celebraches? O meu, Hai que decir... con moita alegría, pero bueno, claro, os ascensos do Arzúa foron sempre en promocións, e bueno, pues ainda con máis Sufrimento. sufrimento, con máis nervios, entonces hai unha parte de emotiva, pero tamén despois hai unha parte de alivio que moitas veces había tal cansancio que celebrábalo, pero estabas, sabes, desas semanas anteriores estabas muerto, pero bueno, é o máximo, sobre todo eso, poder celebralo con amigos de toda a vida. Ibades a Melide a celebralo. Ou quedabades en Arzúa de Algúns liar. fomos a Melide, outros quedamos en Arzúa, depende. Ao final a celebración tampouco era o día, o propio día da celebración, pois sempre se facía a típica cena de xogadores aí cando celebrabas, verdad? Porque claro, normalmente sempre coincide a domingos, oye, seguinte hai traballo, e moitos xogadores, pois, ainda que era un ascenso, pois había que... Eu nunca vos pagar un viexiño por aí, ou algo así por... Nada. Que hai viruta en En Arzúa. Arzúa toldos... Pero daquelas éramos un equipo pobre e humilde, ahora bueno. Ahora... Ahora é máis coñecido, pero daquelas nada, era tamén un pouco casualidade para todos, non? En plan, ascendimos, como? Bueno, pues mira, vamos a seguir. Pero claro, depois dimos conta de que había futbolistas de nivel alto, pero que daquelas non sabías, porque nunca experimentar ligas máis arriba, pues nadie se daba conta.
Dano, nós sí que nos pagarían unha viaxe se ascendemos. Sí. É iso que é Santiso, Sí, xa se ten falado algo de Asturias, ir facelo o descenso do Sella. Aí sí. Ir ali a Asturias. Mou foi en verán a facer o Boa descenso. festa No, esa, falan moi ben. Fuches, dele. non? Falan moi ben. Imagino. Eu teño ganas de ir, de feito. A ver se este ano se pode conseguir. E bueno, de feito, no coche vindo con Iván, que viñamos xuntos ao ser dali, pregunteille eu fixenlle esa pregunta de como era un ascenso, porque eu, sabes, teño ganas de vivir un. E sobre todo o que falabades de estar cerca da casa, ca xente. Santiso é como a túa casa, prácticamente. Sí, prácticamente. Eu sei, gostaría por min, por vivir esa experiencia, mas eu sei pola afición, ou polos compañeiros. Non sei, teño ganas disso, a ver se este ano se pode conseguir. Quen te vería? Toco madeira. E dir ao Sella tamén. Quen Que te bueno, vería? non está máis lonxe, non sei se vedes, pero la Mela que está na vosa liga, creo que foi fai 2 anos, ascenderon e foron a Mallorca. Está en segunda autonómica ahora, non? Outro nivel. Está en segunda, é verdade. Ascenderon, claro. Cando ascenderon, creo que A foi a Mallorca. última vez que ascenderon a segunda. Non sei se, a última vez que ascenderon a segunda, creo. Está Foron a de Mallorca. vou dar eu vacíos logo en la link para... Amén. En la link que Ahora Iván, temos la- hai ascenso ou non? Home, Hai equipazo, ten cabelo, Ten cabelo. sí. Só que, bueno, tamén está aí o Montañeros está noutro nivel ahora mismo, entonces, Sí. bueno, o primeiro posto xa vemos moi difícil, pero bueno, hai que meterse na promoción e chegar o mellor posible para conseguilo. Hai rivais vos por aí. Pasa que Pero la bueno, liga vai pasa ser- leva des anos xa. Levan anos aí e queren subir. Sí. Sí, a ver, que ao final subir é moi difícil, por eso pasa poucas veces. E celebrase ben, porque ao final é preferente, pois eso. O Larín ten bo equipo, sí, pero tamén ten o Montañeros, tamén ten o Sofán, tamén ten o Ribeira, tamén moitos máis equipos, entonces só ascende un ademais, complícase moito. Pero bueno, esperemos que podamos ascender. E deste Lalín, quen dirías que se está sorprendendo máis? En plan, porque hai moi, por exemplo, arriba na zona de dianteiros, jodidísimo xogar porque hai A ver, eu nivel. xa coñecía moitos, entonces non vou falar dos A Chiño. coñecidos, pero eu dos que non coñecía sorprendeume Brais Vila. Moito para ben. Era así o que tiña menos pipeado, digamos, non? Despois, bueno, a ver, está Brais, está Ian Jamio, está Chiño, eu que sei, que me podo olvidar de moitos. Hai pólvora, Que é moi bo equipo. Tamén eh. Garrido, que non coñecía, que veño do Pontevedra B, mesmo a xente que hai ali, pois Xocas, non é o mesmo que estaba cando Arzúa. Arzúa, diferentes posicións. Bueno, a Portillo temos Mario, Petri os días que xogou cumpleu ben. Nada, todo o mundo cumple, pero bueno, entre lesións e tamén partidos que non estuvemos ao nivel, pois non estamos, por ahora estamos por debaixo do que a xente espera. E a afición como vedes? Porque ali é exixente, eh? Exixente, pero enchufada, a verdade que moi ben. A miña época anterior a Larín non había Tanta tanta xente. Sorprendemos os primeiros partidos ver tanta xente no campo. Tamén iso influye, imagino que hai moita xente de Larín, moitos xogadores de Larín, entonces, pois claro, tamén é un aliciente, non? Se ten xente do pobo, pois a xente vai ao campo. Pero será mellor a do Santiso. Porque máis están aí, Sí, sí, Joder, a do sí. Santiso, cuidado, vai moita xente ao Foi campo. bastante máis. Do ano pasado Hai máis xente este ano? Sí. O ano pasado estaba algo achicada a afición. Sí. Pero este ano os mesmos sempre veñen, non? Estamos bastante contentos por iso. E ao Cando os final- resultados acompañan. E ao final, cando é un equipo, sabes, así bastante humilde, pois, joder, a afición, queires que non, pois, Acompaña. acompaña. Ai. E o que decías eso, se hai un ascenso e tal, como pasalo, pois eu prefería máis, sabes, pasalo ben sabes, ca afición no pobo ese. Despois hai que aplazar para algún lado, iso xa, e cada un xa vai vendo. Moitas discotecas igual non tedes ali, non? En Santiso, creo que non. Pero montanas. Como que temos que hai en Santiso? Onde se celebran as cousas? Onde se fan cenas en Santiso? Ai, é verdade, aí é un tema tamén Interesante. tamén. Temos sorte con o noso entrenador que se chama Augusto. Un fenómeno. Ten aí un furancho e ten unha lareira e facemos ali o churrasco. Flipas, E temos ali un sitiazo con unha mesiña, a súa lareira, a súa media cociña. Isto que facedes, cando, o sea, o club di, va, se ganada este partido, facemos hai churrascada ali, Claro. e ides ali No. seguido, tal. Hostia, Ese- porque hai que pensar Sí. ir para Santiso logo, Se ascendemos ao Larín, e ao Santiso xa estou vendo aí unha Unha docena a colaboración. medias, Esos furanchos non quedan, así que hai que aproveitar. Da igual que Claro. incluso que cando tampouco acompañamos os resultados, facíamos igual as cenas, íbamos pa ali, xogar uns tutes, tal. Sí. Recital, a verdad. Temos a costumbre esa de somos un equipo bastante de tut. Digamos que é o noso segundo despois do fútbol é a nosa segunda. O tute. Sí. Ti és mellor o tute ou o fútbol? Eu, digamos que son algo coxo nas dúas. pero o tema no tute, o tema de contar as cartas leva algo mal.
Ti van daslle ben ao tote. Nada, tampouco. Empecé ahora estes meses un pouco así por... Sí. Así polas tardes, porque ali os colegas van, pero non me... Gústame así unha horiña ou así, pero depois aburreme. Prefiero fazer outras cousas. Oye, que falabas do Augusto, falando de adestradores, cal sería o mellor adestrador que vos adestrou xamais? Nunca. A ver, o mellor non sei, pero que... O meu favorito, o que máis me chegou, o que máis me motivou, o que máis, non sei. O que me quedo, con Montoto. Non digo que sea o mellor, seguramente... De la liña, Montoto, non? Sí, seguramente teña mellores, pero, bueno, se teño que quedarme con un, pois el. Ti, Dano? Pois eu teño dous. Tens que escoller, Teño que escoller, vou citar outro tamén. Escolla o que tes agora, home, que se non xogaches, ainda non debutaches, cada día o que tes agora, se non... Di tres logo. Este non era, non metías entre os dous, este, Augusto. Sí, Augusto, sí. Ya, ten un furancho, macho. Sí. É que o furancho tira moito. Home, é que, a ver, moitísimo. aí nestas categorías xa o de fútbol, claro, é un pouco xa secundario se cadra. Eu sei, eu tamén estou aí nos veteranos, pero, joder, o máis importante non é como quedes o partido, é despois ir tomar unhas cañas, tal. Claro, pero é que eu teño tres, porque basicamente son épocas diferentes. Ahora se ten tres, eran dous, ahora se ten tres. Claro, porque está a época de cando eres, bueno, Alvín, cadete, despois tes outro, para cando eres juvenil. vai ser os vai tres. decir o Balotelli, bueno, este vai quedar ben con todos este. No, é que... A ver, deixe falar. Claro. Despois tamén teño un que é Johnny Zendón, que ese era cando... Bo futbolista. Moi futbolista tamén. Porque, non sei, era moi bo, eu tamén era... Isto era en épocas, nada, nas baixas categorías. Era moi bo, joder, non sei. Sempre me marcou. Igual foi porque era pequeno, me acordo moi ben del. Entonces acordo moi ben. Despois temos a Iván tamén, que se paraba moito cando che tiña que berrar, berrabeche en condicións. Como é como adestrador, Iván? Pois É duro. sí, pero sabe diferenciar ben, sabes? Tiña así algunha, recordas así algunha coletilla que teña, así como ten así algunha xente, sabes? Eu, por exemplo, tiña entrenadores que dicían sempre o mesmo, así algunha cousa que te quedas con el. Así Ai, sí, sempre hai. Estaba acordando algo que decía sempre en casi todos os partidos. Escoita, a volta imos juntos, agora. Non, estaba acordando algo porque sempre hai o típico que quere facer así, bueno, que se vexa ben. Iván sempre dicía, bueno, deixa a play. En que Quería se... facer algo así. Como deixa? Cando faz Claro. un skill. Home, igual facía unha bicicleta ali de atrás, daba espectáculo, pero bueno, había momentos en que non se podía. Claro, non se podía. Claro, porque de que xogas ti? De que xogabas? Carrilero. Carrelar. É verdade, o que xa deixa. Central, incluso. Eu teño visto... A Dano, cando mellor o vin rendir, foi de central, co Santis o ano pasado. Sí, son aí, lateral, central Polivalente. cando falta alguén, pero bueno, xa. De que estábamos falando? Da Dos coletilla entrenadores. de deixar a play. Da coletilla de... Claro. Algúnha anécdota máis de Iván como adestrador? Así graciosa. Que xa fai moito. Xa fai moito. A ver, entrenoume en... Eu é para que non dijo, pero... Sí. Entrenoume 3 veces. En cadetes, juveniles, e creo que foi a Levín ou por aí. Debeu ser. É que ese xa non o teño tan claro, porque xa fai moito máis. Pero... teño unha que sí. Eu ainda era cadete segundo ano. Era cadete segundo ano. Iván estaba entrenando os juvenis. De feito, eu fun de porteiro, que tamén tuve aí un ano e pico que Polivalente. empecé de porteiro, porque eles non sei que lle pasaron, se estaba lesionado o porteiro dos juvenis ou... Polivalente non, era o que sobrecía. Era A ver, sí, eu o que tiña é que puña ansia a todo. Entonces, pues fomos a un torneo de Monterroso, que era fútbol 8. Non sei, pasábamoslo moi ben. De feito, chegábamos bastante longe, chegábamos ás semifinais. Xa xogáramos 7 ou 8 partidos. Estábamos tendo un nivel moi alto. A ver, isto igual non saben decirlo. Os outros equipos, bueno, estaban concentrados e tal, entrenando e tal, e despois víanos a nós ali, había unhas mesas destas tipo de ir comer o pulpo. Sí. E nós víanos xogando as cartas, todos tranquilos. Ali, e os outros centralizados. E ao final, eu que sei, sabes, chegamos longe, a ver, foi culpa miña, a ver, eu era porteiro, pero, sabes? Limitado. Non parabas unha. Non parei. A mí fútbol 7, que é moi sentido. Claro. Pero tamén puñías, entonces
Que é importante, ten mérito tamén. Todo o mérito. Non había quen se poñía, entón, pois fun eu. E o conto foi, na semifinal, que foi onde perdimos, bueno, íbamos ganando nós 2-0 ou 2-1. Eu ben me acordo que eu, bueno, pues nese momento non estaban atacando. Din 2 pasos hacia atrás. E resulta que, despois fixeime, viñan atacando, non? É que eu estaba detrás da portería, tiña que ir para diante. Entón collín e fun para diante, ca mala suerte de que se me enganchou a cabeza carreira da portería. A ver, Sí, jurado. Jurado. E claro, de repente veñen atacando, eu quería salir rápido. Cando din salido, xa estaba o balón na portería. E xa empezaron a berrar, visto. Iván, deixa play. E despois... Que lle dixo unha cousa así, que lle dixo? Sí, é verdade que é complicado. É complicado. Faz que non viras, En cadetes aparte, que xa non eras un rapaz, non? Claro. Pero eu sempre tiña así as miñas cousas. un pouco despistado. Sí, despistado é cousa forte. E despois fomos a penalti, pero en fútbol 8 con juvenil, os que non tiraban a colocar, furaban, non? Paraches algo. Eu facía que me tiraba así algo. Se paraba, se non, pero nada, non era nada. Joder, iba a preguntar o momento máis surrealista que vivistedes nun campo de fútbol, pero creo que Dano xa o explicou agora. Non sei se recordas ti, Iván, algún momento así como... Non sei, algo que dixeras, joder, isto... Joder, este é difícil de superar, pero bueno. Seguramente tiña máis, pero bueno. Tía, é que Non non vai me... mellorar este. Ti deste acordaste de... Acordame da historia, non real como fora, pero acordame que era máis unha, porque estaba ao campo rindo, pero non me acordo ben como fora. Sí. Ti tamén és dar mala, Iván. Ti... Por eso non, pero bueno, na miña época sí. A ver, conta aí algunha da tua época de... Algúnha expulsión, porque de expulsión seguro que tes bastantes. Algúna da miña época, a ver, houbera unha moi sonada que fora en Betanzos, como en Toto, A ver? salí no 85, fixo unha conducción, agárrame, amarilla non, agárrame, protesto, amarilla a min, volvo a protestar, roxa, 2 minutos no campo. Minuto 85, minuto 87 fora. Entraste no 85. Entre o 85, A min pasoume fixo unha tamén. conducción, agarroume, eu pedín, claro, que botar a amarilla, o árbitro me de botar a amarilla, botou máis por protestar. E se Batista, puta coña, non sei que va, así unha Ben, frase. insultache, Lucía. Claro, segunda amarilla. Entón durei 2 minutos. É que Hemos Montolto- Con todo. Casi Todo menos guapo. enganchoume así pola camiseta e dixo, isto, a mí non me la juegas máis. E claro, puxerse moi Agresivo. enfadado, pero bueno, normal, porque a imaxe era tal, e bueno, pois teño algunha máis, esta de, bueno, de época xoven, de pasar os sábados e... Conta. Sí, porque es por exemplo... A máis triste e a máis bonita foi nesta salvación do Celta épica que tiña un 4% de posibilidades. Ai, sí. Sí, A de con Coloto, esa non? español. A de Coloto, pode ser. Exacto, pois esa época eu estaba en Lalín, na miña primeira época, non? Ostras. E nada, tiñamos a final da Copa de Diputación de Pontevedra o domingo. Íbamos todos convocados, eu dixen, eu son un rapaciño, estaba xogando algo, pero bueno, dixen, na final non me vai... 20 aniños, non? Sí, non me va mal, non me Román, non creo que me meta a mí, bueno. E o sábado fun, bueno, pois ver o partido, que pasa? Salvas o Celta, o son do Celta, descendo o Dépor, sin a oportunidade perfecta para ir a Melide a camiseta do Celta. Fun a Melide, pero claro, paseime un pouco, era xa de día cando volvín para casa, debían ser as 8:30, 9. E despois deiteime un pouquiño, pero cos nervios de non quedarme dormido para ir á final, e meu pai botando a bronca por aí, pois nada. Fomos alá para Pasarón, que ao final era en Pasarón, chegamos, e ca mala suerte, de que fun titular. 40 graus, nada, imposible. 40 minutos, bueno, no descanso non valía para nada. Tuve que... Xa me cambiou, pero se non pedía o cambio. Por sorte, fomos a penalti, ganamos a final, e todo o mundo Outra celebrando, e eu tuve que... Retirar. Para miña non ver a final, e tuve que Retirar. marchar con eles, porque a miña celebración xa estaba... Se celebras o día anterior. Non, claro, pois eso, son na feo. Ahora mesmo non faría, está claro, pero daquela época só non pensabas en no que podías... Sabendo que era titular, pois podía aproveitar a oportunidade nun escenario bonito, pero bueno, eso, unha anécdota bonita, porque saliu todo ben, pero de Balotelli total. Crees que hai que ese pode ser un dos motivos polos que non chegaches todavía máis arriba, Iván? Ou que non rendiches máis ou mellor na terceira con continuidade, pode ser? Sí, está claro, ao final, o que falábamos antes, o bonito de xogar no pobo cos amigos é que se dá momentos únicos, pero tamén non te formas como xogador, non? Ao final, a miña primeira experiencia en terceira foi con 24 anos. Normalmente a dun futbolista, pues, como os que tu vestes aquí, son con 18, 19, 20. Eu cheguei tarde.
E claro, cheguei con as manías ou con as ideas confundidas. De que manías estamos falando? Pois eso, a veces, non te cuidabas o que deberías, tampouco é por sair todos os sábados, pero bueno, durante a semana, non ibas ao gimnasio, bueno, o que se fai, o que se ten que facer, non? Pero que eu tampouco nunca tomei o fútbol como desa maneira. Simplemente cheguei aí porque sabía facer esas cousas, salíame ben e punto. Entón sí que me quedou pena de sobre todo, pois eso, con 15, 16 anos non poder estar nun conxo, nun campus, nun tal, e ter a posibilidade de que te formaran mellor en todas esas cousas que non son o fútbol. Claro. Porque ti de neno que estuvaches no Arzúa, estuvaches Estuve no en Benín Arzúa tamén. con todos os meus amigos hasta Estuvaches sempre en Arzúa. hasta o juvenil, despois con Francis en segunda regional, ascendimos e aí pois Francis, pese a que bueno, non tuve así unha relación futbolística moi boa, el dixo, pois tes un nivel un pouquiño superior creo que ao que está aquí, tes que ir a Lalín probar. Como Lalín probar, colléronme. E bueno, esa foi en preferente. Pero, pois, eso, non tomarme en serio, pois, eu volví para Arzúa, porque vía os colegas que había por aquí, pois, dixen, ui, se vou eu, podemos ir ascendendo. E viña para a primeira, ascendimos a preferente, e a preferente, pois, aí xa, sí que xa foi cando veu Montoto, me puxe un pouco as pilas, me encamiñou, e, pois, todo ben. Eso, xa para Negreira, e un pouquiño xa, así, o Ibalotelli conocido, pero claro, todo eso xa se deu con 22, 23, que non estás longe, pero, claro, as manías que tes non valen para chegar arriba. Porque Dano, no teu caso, por exemplo, o raro é que o día previo a un partido quizás non cates a noite melidense, non? Que quedes na casa. Si o noso equipo ten a manía de a mitad tan como a Braga de salir o día anterior, pero penso que senón xa non rinden. Xa non rinden porque están afeitos xa. Eu flipo moitas veces, porque sí que é verdad que a maior parte do equipo sae, se fago eu eso, actualmente revento, o sea, no. Xa revento sin salir. Sabes, pero eu fago joder, noto que non estou estarei ao 75 do 100%. O sea, casi perfecto. Que me dará a min, pero Ademais, Dano pillou unhas gordas, Pero hai xente que velo prácticamente é igual, sabes? E despois de que aplícalle de noite, aplícalle ben, sí. sabes? Ti que é o que máis lle aplicas? Que xenera mi curiosidade. Ti eras de whisky tamén, como No, a min. son de ron. De ron. Son de ron, son de cacique. Son de cacique. Ti, Iván? eu whisky. Hostia, ti, Heitor, de que eres? Eu de Roma e de whisky. Depende. Depende do día. Do que haxa. Do que haxe, a verdade que sí. Pois debe estar contento Augusto con vos tamén. Non Sí. sei. A ver, ao Non final... El tamén sai o día anterior, o Mister. Ou non? Salir non, pero unhos viños ben nos tomar. Sí, pero a ver, non, estamos contentos, Eu penso que facemos un bo equipo Calidade. En caso de que ascendades, como vai ser o tema? Ide seguir os mesmos? Van facer un super equipo fichando a xente? Ai, a super equipo tampouco creo eu que seguimos, pero... Aí Balotelli, había que fichar, para o Santiso. Sí, Estarías disposto, Iván? Sin problema, non teño... Estás en serio? Isto No. queda grabado, Sí, Sin problema, non me... Para retirarte no Santiso ou no Arzúa mellor? Vamos a ver, eu gustaríame ascender con Lalín e despois gustaríame volver a xogar o Arzúa polo menos unha temporada para darlle aí a, bueno, para... Seguirá en preferente, Barzudo, cando chegues? Ou está mal, Anda Está mal, pero bueno, a verdade este fin de ganar, ojalá que sí, e se non siguen, pois, ainda con máis motivo, non? A primeira regional, pois, e co Boi Morto, Sí. ojalá ascendo a Ceira, imagínate, pois unha primeira regional así, estaría moi ben, eses derbis, eses... Fichadas a Fran Cañazas de porteiro. Buf, Cañotas. daquele igual volvemos a ascender. Entonces vai ser mellor que non. A Araña. Cañota está moi ben na tele, sí, vamos a deixarlo ali. Con todo cariño, Oye, Iván, Porque este que fixo Dano, Cañotas facía varias. Facía Non varias. do estilo, pero parecidas. como me chamaban? A araña de onde ele exactamente? Santa María. Araña de Santa María, chamabanlle. Non sei, chamábanlle, eu só recordo que infantiles cadetes íbamos xogar para a zona da Coruña, non decían Iván Arzúa, decían tirar que está Cañotas. Imaginarse, Joder, imaginarse, eu nunca escutaré eso. Tirar que está Cañazas. Joder. Faltaba sacar de inicio e tirar, pero un pouco máis adiante tiraban, avanzaban un pouco e tiraban. Pero bueno, con todo o cariño que é un Sí, un fenómeno. fenómeno. Oye, Iván, ti que eres adestrador agora que estás aí cos rapaces do Conxo, verdad? Sí. Ti que lle dirías ao Iván máis novo se fores o seu adestrador actualmente? A ese Iván que era máis guerrilleiro, máis... Non xogaría. Directamente. Igual non. É curioso, Apreciaría, pero non xogaría.
Pero bueno, Un toque daba, eu. sí, a mí está claro. Ali en Coixo pues, pode haber así algún similar. Entón, ao final, pues, son os que máis encima tes que estar porque, a ver, o talento pues, non hai moito. É o que hai que apreciar e cuidalo, pero normalmente creo que os futbolistas non así. Os demás talentos son os máis difíciles de levar. E agora que son, bueno, non son adestrador, estou iniciando neste mundo, pues, non me conta que é máis fácil entrar a un equipo sin talento con talento, porque o talento sempre ten rebeldía, é máis difícil ubicalo, xogadores máis, eso, máis anárquicos, e entonces, pues, todo o mundo valora, pero seguramente se preguntas a xente é o máis difícil de levar, de encamiñar, digamos. E tamén temos que valorar que é unha edad complicada, porque aí xúntanse moitas cousas. Sí, Porque algúns compañeiros salen, ti igual non podes polo teu... Con 15 anos non che sae, non? Que teñen os teus? No, bueno, non sei, non quero saber tampouco, pero espero que non. Eu notar non o noto, pero, bueno, en xuvenil por aí sí, entonces, pues, Bueno, encadete xa con 15 anos xa. Sí, aí... Aquí no Conxo non creo. Dieros que sí, el con 15 anos xa salía. Eu non, pero... Sí, sempre hai xente. Bueno, para rematar temos unha movida aquí, un concurso de anécdotas no que ides xogarvos unha sudadera. Que engañe, o sea, nós imos valorar entre nós quen conta a mellor anécdota, xa contastedes algunha, pero tedes que inventar outra, e que engañe leva a sudadera de mucha calidad. Que vos parece? Perfecto. Quen empeza? Pero, bueno, relacionada, vale. Veña. Algo que se vos ocurra, ainda que non este relacionado con vos mesmos, ou que sei, con algún compañeiro. Sí, algunha cousa que vos pasase. Vou contar un que xa me van a cabeza. Perfecto. Terceira división, contra o que tiñamos no Razú era Chollas. Sí. Bueno, está mal decirlo, pero era verdade. Nunca chegaba a hora. Sempre circuitos tarde e tal. Entón, claro, eu non estaba xogando moito. E un día pasaban 10 minutos e non me aparecía. E dixen eu a Diego Jam e a Chiño estes, mirad, vou facer unha videollamada. E digo, que pasa? Total un xogo, así que unha videollamada. Fago videollamada, pero todo no vestuario, para que collera, e córtame, e ponme, que coño haces? Estou en un tanatorio. Que va. Entón quedou o vestuario. Entón e ti non xogaste? Dixen eu, non xogaba, menos vou xogar. Bueno, pois evidentemente enterámonos que era verdade, pero claro, tamén cadrou funlle fazer o día xusto que de verdade tiña unha excusa, non? Bueno, se foi unha anécdota no vestuario foi caralleira, porque todo o mundo estaba esperando para rir a videollamada, en plan, e cando pon que está no tanatorio... Todo Dios, hostia. Bueno, hubo risas igual. Puxenlle que fora sin querer. A mí foi un móvil só. Depois, base do tempo, dixenlle verdade, pero se o estreno foi sin querer, estaba aquí para poñer música e tal. Que iba a decir? Dano, a ver como superas esta historieta, A ver, no Santiso simplemente ten que haber algunha, pero todos os días, realmente. Nun equipo de terceira autonómica... Sí, pero igual, non a valoras tanto. E como normalizas, xa non é... Claro. En cambio, nun equipo de terceira, que é máis seriedade, de terceira ref, quero dicir. En cambio, en terceira autonómica, pois todo o rato é cachondeo, cos gallumbos na cabeza, outro cheo antes de xogar, bueno, non sei, o que outro tivo. que pota no campo, suele pasar bastante, os domingos. Sempre hai cousas. Pero, non sei, a que máis tal, así... Sería a que contei ao principio. Más nada que ser insuperable. Tes algunha máis desas? Algunha máis desas tes que ter. Algunha máis tiña que ter. Bueno, eu teño unha historia boa de Dano, pero... Ai, sí, pues podelo contar, a mí non vai parecer mal. Conta e vale como historia. Foi random en Arzúa durante 6 meses. Creo que o audio ese chegou hasta o alcalde. É verdade. Daquelas cando entrenaba, claro, se me quedano que era así moitas cousas... Non estaba inocente, pouco espabilado. Entonces aquelas había... E ainda agora eu penso que son bastante inocente. Daquelas había unha aplicación que era, ainda hai, que era WhatsApp, Sí. que facía bromas telefónicas. Sí. Mítica. Entón eu voy a facer unha Dano, a ver se pica e tal. E fixenlle a broma era que... Era un concurso de televisión, non? Entón a broma empezaba dicendo que era un curso de televisión ou de radio, non me acordo. Bueno, o tema era que se quería ganar 3.000 euros. E Dano, dixo que sí. Obviamente. A pregunta non era difícil, a pregunta da broma era de que color é Pikachu. Entonces, claro, Dano empezou amarillo. E a broma deixa así unha pausa para que respondas. E Dano, como veu que a chica non te respondía, empezou amarillo. Empezou a berrar como un tolo. E de repente a broma dille: no,
Pikachu é de color verde. E Dano todo enfadado. Pikachu é amarillo. Toda a broma corta, non? Estamos coitando. Que te decía? Voy a repetir. Repito ya. Colle. Sí. Vaya, broma, digo mismo este. Sí. ¿De color es Pikachu? Dano. Verde. Se empezó verde. Pasei no grupo ese audio, estuvo en todos os grupos. Que lío dome. O Dano, amarillo. É que é boísimo, realmente. A mí se me creo que non é unha broma tamén diría verde, sabes? Pero, hostia. Cada do equipo portaría, pero o Dano tomou nada, serio. 3.000 euros, 16 anos, compro un amor. Fanse facer moitas cousas. Soluciona a vida, Mira a certo punto de volver a creerlo, Iso era increíble. Sendo a mesma... Caen duas veces a mesma... Caen na burra da ardor, Claro, porque decía exactamente o preguntaron mismo. varias veces se tiñen da broma, xente que escoitou e quería revivir o momento en fechas señaladas, Ten que ser pero histórico. evidentemente perdina. No, si fuera... Bueno, que vos parece se pasamos as preguntas da audiencia, que hai varias, hai que comentar que... Sí, as sudaderas. Bueno, creo que foron tan boas as dúas anécdotas, aínda que ti non contases, merecedes os dous unha sudadera cada un. Esa para Dano, que é de unha L, e para Iván, a XL, que é máis tocha. Podedes ensinar aí as sudaderas de mucha calidad a esta Moitas gracias. dos nosos colegas de mucha calidad que teñen a súa tienda.muchacalidad.com, onde podedes conseguir estas sudaderas E con desconto, non? con desconto, co código NVF20, 20% de desconto, Dano. Estamos co Black Friday, de momento, ou xa acabou. Nós temos Black Friday sempre, co código NVF20, Dano. Flipas, Vamos a deixar aí que se vexa. Sí, moi chula. Pois pasamos as preguntas da audiencia antes de pasar as preguntas clásicas, Gaito. Pois sí, pareceme perfecto, correctísimo. Primeiro para Iván. Pregunta Adrián V. Varga. Iván, xogador favorito do Lalín? Chiño. Un grande. Chiño tamén lle debe molar o tema da salsa. Sí, bachatero, así como a mí. Bachatero. Son conciertos. Hai que comentar, é que Dano baila bachata. Sí. Vaya clases de bachata. Sí. Fun, ahora deixeino, pero fun aí aos 12 anos, e fai un ano e pico, Cuidado. volvín a retomar. Cuidado. Porque iso está ben sempre sabendo. A quen lle gusta? A hora de ligotear está ben. Sí, sempre. Ostra, cando se pon a bailar, sempre. Home. Xa me chama. Dá sempre resultado. Mira. Aparte hai pouca xente que baile, Sí. Hai poucos homes que baile. Sí, faso paro así un pouco, pero bailar. No, pero a min sempre me gustou. Xa, de feito, meus pais sempre me inculcaron, porque aos 12 anos meteron meu pai. Bachateiros, E desa época facía baile de salón e baile gallego. Tamén lle din ao baile gallego. En todo terreno, Que se che dá mellor, o baile ou o fútbol? O baile. Pode ser que o baile. Por ser Pero bueno, único. se pon os dous. Eso é importante en todo, Pero no? vai poño verdade que pouco, se non vas pisar moito. No, pero eu sei onde piso. Onde tamén dá salsa Iván en TikTok, que aínda non falamos desa faceta de Iván, pero... Non fai falta. É que temos aí hai un vídeo que é divertidísimo, que non sei se oímos meter en pantalla, pero o de cando me traes o café solo porque sabe que a leite poño eu. Esa é boísima. Esa foi... Tense que facer viral. Pues foi aí un minuto, Estaba ali no TikTok tomando un café, vin que estaba de moda ese... Bueno, poñen así burradas desas como esa canción, e dixen ya a camarera, ven pa aquí, vamos a facer isto. E dixo, sin problema, poñemos pa allá. Prestábase, Se puño o meu pai tamén, así que imagina. Joder. Bueno, a segunda pregunta de Cristian _MM27 que di que lle pregunte Mou a Iván se lle gustaría volver ao Pino. Mou, se queres preguntarlle ti a Iván. Sí, que porque di aquí Cristian que lle preguntes ti porque eres o segundo adestrador do Pino, non? Iván, Home, encantado. a ti gustaría volver ao Pino? Sin problema, sin problema. Sin problema no, sí ou non? Non me importaría para nada, pasei moi ben ali. Brais Prieto 3, que pregunta: conta algunha anécdota con Baleato a media tempada? Hostia. A Baleato sabes a quen está adestrando ahora? Así a mitas. A Dari, Ah, sí? Sí, non? Un día solo. Nada, pues, esquece do que di. Bueno, non te Baleato. Bueno, creo que unha foi moi brutal tamén, que nunha charla prepartido tiñamos o xogador que era el, que era Alex Brais Prieto, e o outro compañeiro lateral era Alex Vázquez. Sí, Entón, primo de Eros. Pois mira, el dando a alineación mezclou o nombre co apellido. Dixo, hoxe sale en letra esquerda Alex Prieto. Entón quedamos todos mirando. A ver, quen é ese? E era Alex Prieto. É novo. Dixo, perdón. Botou un cacho pensando e dixo, ben. Esa fora boa. Personaje, Baleato.
no momento de nunha salvación, mezclou aí os nombres. Pero bueno, pasa ya calquera. E despois temos a última de 9.Mauro con 2 Os que di: se sabe quen son eu. Sabes quen é Mauro? 9. 9.Mauro. 9.Mauro, se sabe quen son eu. Supoño que é alguén famoso. Algún coñezo, pero... Será Maurito. Eso punto non, será un rapaz que xoga aí bastante ben ao fútbol, sale en Melide, non sei. Igual me tapata, así que... Bueno, pégalle un saludo a Mauro, por si... Un saludo, Mauro, e fálame aí, así coñézote. Así que non debe Vale. E agora temos o apartado de preguntas para que en teoría eran para Dano, pero como puxemos que era un xogador oculto da terceira, moita xente creu que era Baligol, que é un histórico do fútbol lucense, e como é medio colega teu, Iván, pois a xente pensou que viña. Entón moitas son para Baligol, pero... Eu adapto. Pero mira, esta pode ser boa, para ti, Dano. A primeira, que pregunta Martuno _. Un consello, se podes dar un consello a alguén que quere destacar nestas categorías. Quero facer un apunte, eu penso que esta persoa equivocouse a hora de preguntar se era para Iván ou para... No, pero está ben, o sea, se queres destacar en terceiro nacional, Claro, que tens hai que facer, Dano. Vamos a ver, o primeiro é a máis importante. Apunta, cago, que ti nunca chegaste a destacar. Salir. Non, tens que escoller por onde queres tirar. Por personaje ou por ser medianamente bo nesa categoría. Sí. Eu tirei máis polo tema de ser personaje. Obviamente, pero... Tens que facer algo que este fora de... Carismático. Sí, por exemplo, sí. Tens que... Punto 1. Claro, punto 1. Punto 2, tens que... Algo que xe de ver. Eu, por exemplo, son... A mí gusta moito facer voltereta. Sí, que... sí. Voltereta de ar. Flipas, tío, sí. Se marco, sí, celebración voltereta. E voltereta. De feito... O ano pasado bailamos, ti De feito, salgo de festa por aí adiante. E fai voltereta. Ou estou por aí. Faz voltereta. A xente, bueno, os meus amigos, sobre todo, piden que faga voltereta. Todo o tempo. Eso facíamoslo nos de pequenos con Borja, acordaste? Tamén lle pedíamos que... Bueno, tiñamos 18 anos, algo así. Borjita, Piñeiro, sabedes? Sí, é verdade. Todo o rato. Fai voltereta. Eu creo que debemos pedir unha despois, Era mal, Pois sí, igual sí. De feito, Sí. a primeira lesión que tuve, por eso non estou xogando, foi por unha voltereta. Pois logo non fagas moitas máis. No, é que pasou unha cousa. Bueno, a voltereta fala apoiando os dous ombros. Pero resulta que, onde a fixen eu, había un bache. Entón Desnivel. foi o peso, todo o peso lado. Entón foi unha subluxación de Bueno, foi culpa do bache. Foi culpa do bache. Hai que denunciarlo ao Concello. De Melide ou de Arzúa? No, de Nigrán. Digamos que foi ali... Vale. Aí está. E o seguinte punto, Beach Festival. así estaría, non? Claro. Personaje, algo que se che de ben e... Pois publicitarlo un pouco. Ou dar a conocer, ou exagerar as cousas sempre un pouco. Por exemplo, vindo a NVF Podcast Por exemplo. ou en redes sociais. Isto mismo tamén xo firmaba para quen iba a pregunta, para Baligol, supostamente, non? Seguramente. A mí non firmaría. Igual sin volteretas, porque iba a costar un pouco máis, pero por lo demais... Pero cada un é... Nada. Pero faría xo porco ou faría xo outro sonido por aí característico tamén. Bueno, eu diría casi Vito de que te pasar do resto de preguntas porque son todas un pouco para Baligol. Entón pasamos directamente ás preguntas clásicas, así rapidiño, e despedimos a A xente pensou que viña Baligol. Pero hai literalmente 5 preguntas máis Para para a xente Baligol. alguna decepcionarase, pero bueno. No, para nada, Dan. Para nada. Ahora coñécente a ti. Eso. Bueno, pregunta clásica, rapaces, rapidiño, Sí. A que animal, cal é o máximo de animal ao que lle gañaríades unha loita, vida ou morte, sen ningún arma, en unha habitación pechada? Sei que Iván, ti eres un tío altísimo, forte. Pero Caján, así que... Bueno, Dano, ti... A ver, eu xa cabilei unha casa que seguramente me fagan esta pregunta. Estuve no cabilando e quedeime con dous. A llama ou o canguro. Pero dixen eu a llama a mandar escupindo seguido. Dixen eu, a llama non que me escupe para me por aí. E dixen eu, pois o canguro. Por que non? Te pegache unha Canguro xa dixo, que non dixo. Santomé, e dixo outro Pero, que veo. porque vos non vistes o vídeo ese que se fixo viral do bueno, Que lle casca un puñetazo. Casca un puñetazo. O canguro vai polo can. Sí. E o tipo enfádase e pega-lle uns puños. Está para perder, eu ainda botei unha risa. E dixen eu, igual eu tamén. Vale. Un canguro. Eu estou pensando, pero non sei, Ti como te ves cunha llama?
Tamén mal, así. É copia de ano, vai escupir moito na masquete. Non pode ser moi grande, entonces, a ver, pero tamén me dan pánico os casas e os gatos, mal. Teño medo. Ora, a un pequeniño non, pero un destes e tal, sí. Entón, non sei. Voume crecer, a un boi. A un boi. Creceus. Aí deixamos, penso que é o animal máis tocho que dixeron, Sí. Vale. Parece si te reviente. Bueno, seguinte pregunta, deixámoslo aí. Sí, podemos preguntar a outra pregunta. Hai algún equipo polo que nunca ficharíades? Primeiro, Dano. Algún equipo no que nunca xogarías? Cal é o rival do Santiso? O Touro. E... A ver, non ficharía... Pois hai algún, pode que haxa algún. Cal? Ou cales? É que cando tens moita cercanía tireche máis outro equipo, pero Tens que ser o Ciri, é verdade. si estou no pensando, pero é que nunca se sabe, pero é que Nunca digas desta auga non beberei. claro, é que despois que daches unha situación é que faz. Pero en principio Cire logo, non? O Cire non queres ver nin en pintura. Aparte fuches ultra Arzuán, a ver, Claro, eso Claro, un pouco de o Cire Melide logo, te chamo, Veña, Cire Melide. perfecto. Sí, Ti, Iván, E o ti? Cire ti cataríalo? Sí, eu era máis antigo e morto e tamén xoguei ali o ano pasado, así que eu non podo responder esa pregunta, porque eu sempre dixen que nunca xogaría novo e morto. Pero como ben dixestes, ao final, pues, deu esa situación, pasei moi ben, disfrutei moito, así que pasou de ser un equipo odiado a ser un equipo querido. O fútbol dá moitas voltas ao final. Sí, señor. Para sempre Pois- tuve máis tirria ao e morto que ao Cire. Tamén creo que por eses derbis que houber aí un pouco fora de lugar, pues sempre collín aí máis tirria ao e morto. E ao final, mira, que vai xogando ali Encantado. é de maravilla. Sí, señor. Pois ata aquí, non, Vieito? Ata aquí. Penso que foi unha maravilla de charla, non? Foi unha maravilla de charla. Diferente. Diferente. Bueno, esperemos que sea a primeira de moitas así, non? Ao final isto ten que ser tamén un pouco altavoz de... Bueno, pois do fútbol que máis nos gusta, como dicimos nós, non? Das categorías máis baixas, que ao final é o fútbol que mamamos todos. Sí, señor. Así que nos deixe a xente máis persoas para vir do fútbol que máis nos gusta. Valigol, se queredes o valigol. Pero bueno, o primeiro invitado do ano espectacular. Moitas gracias por vir, chicos. Ahora vos. Bueno, esperamos que quedes os censos dous, tanto Santiso a segunda autonómica como la Liga a terceira. Malo será. Malo será. E agora pasamos ao repaso da xornada. Bueno, marcharon os nosos queridos arzuáns. Que tal o vistedes? Gustouvos a entrevista, entre comillas? Caralleiros. Caralleiros. A ti gustouche? Unha charla máis que unha entrevista, non? Tivo ben, así, divertida. Sí, hai anécdotas graciosas. Sí, sobre todo eso. Pois nada, arrancamos co repaso da xornada. Recordade que hai Copa do Rei, empeza hoxe, de feito, bueno, non sei se estará sendo xusto neste momento o Celta. Bueno, Seguramente. Ou Hai- está a punto de empezar. mañá temos un derbi na Copa entre Ourense Clube de Fútbol e Deportivo, Cuidado. Aí poden no Couto. O Esperas Deportivo- cheo no Couto, non? Supoño. Non o sei, Pobre Victoria de Ourense. Eu creo que non, Non. É que o Couto é grande. O sea, creo que vai haber máis Do Depor que do Ourense. deportivistas que... Cheo, eso teño claro. E vai haber máis xente da UDO co Depor que da Ourense. Pode ser, pode ser. Se xogaron no barrio da Ponte, o mellor. E eu máis odiou. Pois eu vexo un desplazamento masivo dende a Coruña a Ourense, seguro. Bueno, pasamos á primeira división onde o Celta de Vigo non lle sorriu a sorte, Español 3, Celta 1, marcou Iago Aspas de penalti. Aquí Mou quería decir algo sobre este partido que viches repetido, non? Sí, repetido. Nada, chamoume a atención o plantexamento de Manolo González, verdad? Sí. O galego. O adestrador do Español, porque eu creo que fixo unha proposta moi valiente, os tres dianteiros cos tres defensores do Celta a hora da salida de balón. O Celta non era quen de activar a Damián nese pivote, que é o que, bueno, os 2-3 primeiros minutos si foron capaces de circular, a partir de aí corrixiu e non foron quen de sacar o balón. E eso, unha proposta moi valiente, porque eses tres de arriba non replegaban despois na defensa, eran con quen lanzaban as contras. Sufriu moito Celta, non atopou o seu xogo. Bueno, un marcador creo que xusto, a pesar de que o Celta apretou, sí que foi a raíz do 2-0, e non vou dicir que preocupante, pero creo que é unha forma de xogar ao Celta que
poden apuntar varios adestradores por aí. Javi Puado, Hai unha cousa importante para o fútbol galego, que é que foi a primeira vez en 18 anos que houve un enfrentamento entre dous adestradores galegos. Ai, sí. A primeira vez en 18 anos. E este ano... En primeira, claro, imagino. En primeira, claro. Este ano vai haber, non sei se Español e Las Palmas Claro. xogaron, Ollo, las palmas de Diego Martínez. pero mínimo vai haber 3 máis. E despois, bueno, o primeiro gol do Español, que é un pouco que decanta esa balanza, é unha xogada a balón parado, un córner a favor do Celta. Pode meterse gol. Intentan xogalo en corto, unha xogada ensaiada, consiguen non finalizar porque hai un rebote e a partir de aí, pois, o repliegue non é malo. Eu doulle máis mérito ao contraataque do Español que ao repliegue do Celta. Tomaba unha condición de 35 metros do tipo que non hai caño roubo o balón. Porque é moi rápido, e define perfecto. E Likes fai un repliegue espectacular, pero é que é un tío moi rápido e... Que non coñece a Cardona. Exacto, que ten que facer? Pues a Saltar mí antes a parece línea defensiva? Pode ser, pero bueno. A mí me parece un mar de mérito do Celta, verdad. O sea, ese tipo hai que meterlle un viaxe, xa non digo nada. Pero non has pillado, Hai que parar. Non has pillado, é moi rápido. Coño, pero hai varias líneas, sabes? Por Unha, detrás. é un 4 contra 3 po Español. Bo gol. Sí. Bueno, Eu meto pois, unha lanza así. pois nada, o Celta pois caeu e o que decía antes, Mou, está xa máis cerca do descenso que de Europa, non? Ou A mesma distancia, sí, máis ou 4 menos. puntiños e 5 do descenso. Con un partido menos o Español. 4 ata o Conference que busca Eros. Sí. Vamos chegar. Bueno, Media tabla. pois aí queda o Celtiña en primeira división, pasamos a segunda. Cantos puntos leva o Celta fora da casa? Lonxe de Baleiro? Moi pouco. Moi pouco. A victoria en Las Palmas. É nada máis, non? O empate co Betis. Eu falaba con pouco máis. Darío antes cando viñamos e comentábamos que este Celta fora da casa ten peores números que o Celta de Benítez, non? Era así. Pode ser, pero o Celta de Benítez na casa era Lamentable. horrible. Sí, isto é unha Perdido pisonadora, todo. é verdade. Sí, É verdade. O Celta na totalmente. casa funciona. Pois deixamos aí o Celta, pasamos a segunda, onde o Eldense empatou a ceros co Racing de Ferrol. Parralo dixo, o que non podemos facer é empezar a xogar cando xa levamos 45 minutos. Partido malo como poucos. Terceiro 0-0 consecutivo, non marca goles, tampouco recibe moitos o Racing, pero está nunha situación preocupante. E o Deportivo, que gañou 2-4 en Cádiz, cun hat-trick de Lucas Pérez e unha expulsión de Mellita. Eu só quero comentar aquí, non sei se vixe esa foto de Lucas co balón paseando por Coruña, sí, no? Máis neno que nunca. Fíxose viral, tío, pero bueno, non tampouco o me... gol- Non marcou moitos hat-tricks na súa vida, é normal que... Pero ten un contra na Champions, Sí. Contra? Ten unha Champions. Non, Goles, nin o por sabemos. Equipazo, Mou, bótate un equipazo. pouco para atrás. Podes falar, Dario. Sí, Mola claro, que estés aí detrás da pantalla. Como Sería se- un Ludo Goles de Dario Valdo. Ollo, Pode ser. Pode ser. Non pode estou ser. seguro, Me parece que eran un goles un rival destos. Foron goles Equipo casi- potentes. Goles fáciles. Eso ademais, sí, polo que vi. o gol de falta. Cal, no, o do Cádiz? No, no contra na Champions. No. Ah, Ludo Gores. Bueno, eu creo É que a veces esquecémonos. Marcou un cadereito. Sí, Sí, o un último, bo gol, foi o mellor, de Sí. feito. Os outros Pero foron de pesar. o gol de falta é Espectacular. premio Puskas. É que é curioso. É unha porque barbaridade de gol, é unha barbaridade de gol. Nominado fijo. Tampouco. Premio Puskas ni de coña. Tampouco. A min parece unha barbaridade A de mí falta. pareceme Fumón, o mellor gol do ano en segunda Sí, división. esa mete seguro. unha igualiña Salanoglu, fai moitos anos co Leverkusen. Non sei se Está recordades. moi lonxe. Co Hamburgo, perdón. Está moi lonxe, esa pelota sale moi rápida. É que eu non vexo tragado. Come, que Come será? porteiro. Eu non vexo tragado o porteiro. É que será? Traga un Más pouco. de 30 metros. Vai moi ben golpeada. Moi ben golpeada. Un- Non esperas un disparo tampouco, esperas un... É un golazo. Aí van Villar, mete yo tamén, seguro. Quentouse un pouco, Luguiñas. Pero bueno, hat-trick e 3 puntos para Quentouse un pouco. para Coruña. Nada, pasamos a primeira ref. Quen quere facer a primeira ref? Como se nota Jeremai no equipo, non? Sí, obviamente. Outro nivel de xogador. O que comentamos sempre. Outro nivel de xogador. Diferencial. Faste a primeira ref, Vieito. Veña, va. Ourense Club de Fútbol 2, Ponferradina 1, golazo de Carbonel, 3 triunfos seguidos e xa fora do descenso, Ourense Club de Fútbol. Cuidado, Que Como- non iba a decir? Fora eu do levo dicindo descenso. toda a temporada. No, sigue en descenso Ourense, Sigue. Sigue en descenso. Sí, sigue en descenso. Tazoi, décimo tal. Sigue en descenso, claro que sí. Pero ten, Está a un punto, van sí. ganando os partidos, sí. Está a un punto. Bueno, xa podemos considerar prácticamente fora do descenso. Sí, prácticamente salvado. Prácticamente salvado. Seguimos con Arenteiro, que perdemos a casa co Barça B, Arenteiro 1, Barcelona B 2, que casi finalizou a xeira de 7 partidos invicto para o Arenteiro. O Celta Fortuna ganoulle 2-0 ao Zamora,
ponse a un punto de playoff, Boanda con xuvenís, e o Lugo ganoulle 3-1 ao Real Unión de Irún, remontada e invictos no Anxo Carro. A verdade é que bastante boa xornada polo xeral, por Sí. os galegos, non? Sacando o Arenteiro. Que pena o Arenteiro. Sí. Sobre o Lugo, Lolo Escobar dixo foi o mellor partido da tempada. O partido máis redondo. Porque estaba Jorge González de volta, eso notase. Tamén, pero no, un Lugo que funcionou, un Lugo que tivo moitas oportunidades, que aínda que empezou perdendo, levantouse rápido, a afición espectacular. Joder, a verdade que este Lugo cada vez dá Mola máis máis. pasos cara adiante. Pensades que pode haber, dará para chegar a 2 equipos ao playoff? A ver, Por lo menos, os dous galegos. cosieiros do Lugo poñen, levamos os mesmos puntos que o Depor xusto como ano pasado, Sí. tal. Quen o diría, Pero o Lugo parece que mola. Eu creo que o Celta seguro. Que O se Celta, mete, o non? Celta Fortuna? Sí, seguro. Valle quitar a Fer López ahora, Para o primeiro equipo. Sí, Foi suplente esta xornada, Porque vai, eu creo que vai a subir para o primeiro equipo. Pode ser, ojalá. A ver, hoxe na Copa. Eu creo que o Celta B seguro. Pois en Copa xogará. Non sei, como se di? Celta B, Celta Fortuna. Celta Fortuna. Celta Fortuna seguro e despois, bueno, ojalá que aparezca algún máis, pero eu no Celta teño bastante confianza. Sí, Eu señor. creo que van ser Lugo e Arenteiro. Sí, Lugo pode ser. é que como... son dous equipos moi fiables atrás. Sí, a verdade é que están moi ben os galegos, eu non me vou aventurar a decir nada, pero están moi ben. Está moi ben todos, sí. Deixamos a primeira ref aí, que van todos bastante ben. Ourense saindo deses postos de abaixo de todo. Quen o diría, Sí. Foi unha transformación. É que xa me lo decía ao principio. Sí, sí, que dixaste me sempre. parecía un equipo, joder, Sempre- un equipo sí. bastante máis potente do nivel que estaba. 10 Tiña mala sorte. 10 puntos dos últimos 15. Sí, sí, sí. Tremendo. E vai ganar esta semana na Copa, non? Probablemente. O Depor. Eu creo que vai ganar o Depor, pero... Eu creo que tamén. A ver que pasa. O Depor vai xogar na casa. Sí, eso é verdade. Segunda ref, xornada 14, rapaces. Queres facela ti, Mou? Dalle a Eros. sí. Eros, veña, va. Veña, Compostela 2, Laredo 1, con goles de Cinta e Manu Rivas. Pontevedra 3, Salamanca 1, que volve ao liderato con goles de Chiqui Alex González. Fabril 2, Llanera 1, doblete de Adrián Guerrero, 18 anos ten a criatura. Xuvenil, Langreo 1, Bergantiños 4, con doblete de unha persoa que pasou por aquí hai pouco, Lucas Antañón, Hai uns días. máximo goleador do grupo. Non dixemos que fixera a celebración, non? Xa, Foi que agora. pena. Sí. Foi agora. Sabe que dicimos, a xente que dicimos son que marca goles. Xa. Solo marcan os que non... Sí, xusto. non- É verdade. Esta semana vai marcar Dano, fijo. Iván mete. E Marino de Luanco 1, Coruxo 0, nun campo sempre complicado, gol de penalti. A chave, pois, non vale furar un talismán. Vamos decir sí ou non? Respondemos. É talismán para os que pasan por non vale furar? Para os xogadores que pasan? Non, o que pasa é que son todos moi bons. Son Sí. moi bons, entonces demostran, non? Ajá. Sí, con datos, Ti, Vieito, que opinas? Sí. Eu creo que tamén. Influye polo menos. Así Non que- quita que sexan vos de por se, sabes? Pero De feito, diría máis. Hai xogadores que relanzaron súa carreira gracias a vir aquí. sí, Dano, probablemente. Dano está Dano, por exemplo, seguramente a partir de ahora pois é un futbolista novo, sabes? se lle poña ben o ombro tal. Eu, Faga cam- mellores voltaretas. eu cambiarei a miña resposta se dá no rompe ahora. Totalmente. Verás. Equipos galegos e xogadores galegos, vide aquí, que sabedes que todo pasa a mellor. Totalmente. Veño avisando a segunda federación para os equipos galegos. Moi ben. Sempre ben, foi unha pena o Coruxo, que foi o único que non conseguiu os 3 puntos. Estamos chegando todos ao playoff, Sí, porque vai Pontevedra liderando a categoría. que agora mesmo ascendería directo. Sí, Pontevedra primeiro, está aí o Fabril e o Compostela buscando eses postos de playoffs. E o Fabril ten un partido menos, que se o gaña Sí, se sí. pon xa en playoff Sí, sí. directamente. E o Bergantiños tamén un partido menos. Tamén. E que o Coruxo pois de 12º non nin tan mal, non Pero está hai un escalón moi grande, Moi entre, grande. entre o Escobedo, que é o que marca, e Exacto. o resto. Bueno, 5 puntos, pero sí, nótanse. Sí, claro. Pasamos a terceira ref, onde temos a xornada número 13, o partidazo Estradense U de Ourense, onde se impuxeron 0-2 os visitantes. Hai novo líder na categoría, Vieito, o Estradense Pois sí, perdeu o liderato. Sí, perdeu o liderato. Home, se ganara de ganar era un golpe na mesa moi importante, pero bueno, ao final o Estradense tampouco é o obxectivo do Estradense nin foi en ningún momento ganar a Liga.
Din, aquí hai un dato que non lle gañou a ningún rival de playoff. Estive mirando e sí, é verdade. Sarriana 0, Racing Vilalbés 1, golazo, barbaridade de Cañi para decidir o partido. Temos unha pregunta aquí que puxo Mou: como se lle mete un gol a Santomé? Non o sabemos, nunca o faremos nós. Somozas 1, Arousa 4, contundentes. Viveiro 0, Noia 1, gol do Golosada, Noia petando na porta do playoff. Alondras 3, Polvorín 1, partidazo entretido. Joder. Partido entretido que levaron os de Cangas. Silva 3, Betanzos 2, outro gol de Parafita. E o Betanzos afúndese. Máximo goleador da categoría. Con 8 tantos. Gran Peña 2, Atlético Arteixo 1, victoria con gol ao final. Boiro 3, Baladares 0, necesitaba esta victoria o conxunto de Barraña. E Barbadas 2, Vilalonga 0, que o pechacancelas o Vilalonga, victoria importante para o Barbadas. Aquí temos como chave un papá ou mamá que fixo Fusti para nós e ides contestar un por un. Antes da chave, Sí. xente de Lugo, Polvorín sarreando no Anxo Carro en día festivo, Que é o Ás sábado, 12. o viernes. O viernes ás 12. E tamén hai derbi Villalbés Viveiro. Así que doblete de derbis lucenses. Sí, señor. Bo partido ese, Que tal os pronósticos que fixemos a semana pasada? Sí, claro. Mou luciuse de novo, adiviñou O todo. bruxo, Eu fallei o do Ourense que puxo en X e gañou a Udo. Ti dixeches Estradense e acertaches Arousa e outro Racing Vilalbés dixéchelo. Se non me acordo. Eu fun... Haberá que mirar a hemeroteca. Nos traeros. Nada, fatal, non? Nada. Todo mal. Todo mal. Bueno, un día máis na oficina. Facemos o papá ou mamá. Vamos así. Veña. Dalle. Pon aquí Iñaki Leonardo ou Iñaki Martínez. Martínez. Iñaki Martínez, sí. Leonardo, eu. Sí. Ti. Vas ti? Eu son o presentador. No, ti contestas tamén. Eu vou dicir Iñaki Martínez. Eu Iñaki Martínez. Sí, é que ao final Iñaki Martínez... Pero de que estamos falando? Bueno, Mellor carreira. no, é que hai moitas cousas. Quen che gusta máis, non? A mí gusta máis Leonardo. Claro, claro. Claro, bueno, sí, que che gusta máis. Barraña ou Cantarrana? Cantarrana. Eu a Barraña, porque pasei moi ben ali coas cruzadas o día que fui. Sí, eu xustificando Barraña. pola mesma forma. É que Barraña, vamos, que flipas. Ademais é que dá vibras de Ambientazo, estadio tamén. ambientazo. Que Cantarrana tamén. Sí, pero Cantarrana está moi ben. Sí. Outro día os do Noia que saíron cheos de barro, tío. Cantarrana. E mola moito o nome, Sí. Cantarrana. Cantarrana. Os dous. Sí, Sí, a señor. verdade que sí. Alex Millán ou Santi Gegunde en clave Sarriana Eros. Esta facéis má joder. Eu vou decir Alex. Santi Gegunde. Sí, eu Santi Gegunde, que é unha debilidade. Eu tamén a Santi Gegunde, que dende que comezamos foi un clásico, non? A mí sempre me molou moito. Sí, Eu ademais xa vos moi digo, polo estilo de xogador encantan os dous, pero Alex É que Alex Millán tamén é moi bo. Está a un nivel moi top. Aquí son preferencias persoais. Guiamatei do Viveiro ou Parafita do Silva, dous goleadores, creo que levan os dous 8 goles, Cuidado. Crees ben? Eu vou co meu estadounidense favorito, Germán. Os dous estiveron en Estados Unidos, un estadounidense e outro foi estudiar ali. Ollo, Eu a Parafita, quedome. É complicado. Eu Parafita, solo pola versión de dianteiro sen vira nada, que era lateral esquerdo, eu Parafita. Eu Parafita porque o sufrín, entonces sei do que falo. Claro. que Guiamatei tamén é moi bon, Alex Santomé ou Alex Cobo? Aquí penso que vai haber Santomé. Veña, Cobo, vou dicir eu. Santomé, é que... Eu Santomé tamén. E mira que Cobo, para min, se non é o primeiro, é o segundo mellor, pero é que Santomé... Eu sigo refrendando que o Villalbés é o gran favorito porque Sete ten goles. o mellor porteiro da categoría. 7 goles en contra, tío. Que barbaridade. Vale, Michel Alonso, adestrador actual do Arousa, ou Borja Fernández, actual adestrador do Daudo Ourense. Mitchell. Mitchell, eu tamén. Sí, eu de momento digo Michel como adestrador. Eu como todo. Non, que imos quedar con Borja, non? Borja, logo. Eu non sei, Ti dixache Mitchell, ti... Mitchell. E ti? Pleno de Michel. Pois é Borja. Perfecto. E para rematar este papá ou mamá, Juan de Dora ou Adrián Otero, dous dianteiros da terceira. Adri Otero. Eu tamén Adri Otero porque o conozo máis. Sí, eu digo Adri Otero por carreira, porque Juan de Dora moi ben preferente. En terceira, pois, creo que podería dar un paso máis que si que deu Adrián Otero.
Pois eu Juan de Dora e non por levar a contraria, Tivo unha grave lesión, Juan de Dora. Eso tamén o mermou. No seu mellor momento foi cando tivo a lesión. No seu prime. Sí, totalmente. No, o seu prime chegou antes, eu creo. O seu prime Ese rapaz en juvenil Sí, meteu en Liga Nacional moitos. Onde xogaba, juvenil? Pois foi estudiar a Coruña e xogou no Vitoria, por eso conozco a Juan de Dora. Pero el Moi boa, estuvo no Dumbría sempre, que é dali. Sí. Dumbría é cantera boa. Sí, houve unha tempada, tío, que vin aí. Ten unhas instalacións totalmente espectaculares. Cun gimnasio ali. Espectacular. O tipo meteu máis de 50 goles cando era eso, cadete ou algo así, en plan en 30 ou 20 partidos, unha burrada, que bueno, despois fichou polo Vitoria. En cadete, non? Juan de Dora. Bueno, o que sei, non realmente todo o mundo. No, é un bon dianteiro, Totalmente. Bueno, pasamos a preferente, que queres que faga mou, non? Que non faz nada, tío. De penalti esta xornada. Como que non fago nada, tío? Ai, Como que non fago nada? falla preferente norte. Fago, que aparte é unha liga que... Que che gusta. Sí, que me gusta, sí. Que te apeixona. Gústame. Temos un partidazo da xornada. Collimos o Sofán 1, Atlético Montañeros 1, primeiro contra segundo. E acaba empatando Pape na segunda metade, foi o gol de Pape, non? Santirso 1, Pol 2, para min, sorpresa, gol de Youssef. Negreira 3, Atlético Escairón 0. O Negreira creo que leva 6 victorias consecutivas, é o equipo máis en forma do panorama nacional. E volve Iván Martínez ao Escairón. Quen é Iván Martínez? O entrenador que se ascendeu a preferente. Ajá. Interesante. Cidade de Ribeira 0, Sigüeiro 0. Sorprendeume moito pola forma de xogar e pola xente que ten este resultado. Pode ser, sí. Un 0-0 non me esperaba na vida. Hubo un expulsado polo Sigüeiro, creo. Oval 0, Órdenes 1. Está ben, verdad? Sí. É que houve un problema aí ca Futgal. Bueno, Miño 0, Arzúa 2. O Arzúa, despois dunha eternidade, gaña un partido. Estaba Richie Castiñeiras, que era o segundo entrenador de Rati. Rati botaron no medio da semana, non sei se foi consensuado ou non. E agora ficharon un adestrador novo, que non recordo o nome, pero o Arzúa ten novo adestrador. Vitoria, despois de eso, pois unha eternidade. Galicia e Mugardos 0, Paio Saco 1. Ribadeo 3, Dubra 2, ollo co Dubra que se está a desinflar. Doblete de Alex Meitín, hai que mencionar. E Club Lemos 3, Lalín 0. Un partido no que o Lemos pois deu un golpe na mesa que non esperaba moita xente, eu entre eles. Bueno, na chave temos aí que íamos falar das parellas goleadoras, pero ímolo facer cando rematemos as dúas preferentes. Despois xa falamos desto. Pasamos a preferente sur, parece vos, ou queredes repasar a clasificación? Queres repasar, amor? Sí, a ver, así o máis relevante, non? O Montañeros, a pesar do empate, mantén a distancia contra o segundo e, bueno, son 9 puntos contra o segundo, 11 contra o terceiro, un ritmo espectacular. Campeón de... O Negreira meteuse nese playoff, é algo que leva buscando moito tempo, e victoria tras victoria, pois está claro que vai chegar. Cuidado. Descólgase o Dubra, o Lalín frena un pouquiño tamén esa escalada, e despois temos equipos como Arzúa e o Ribadeo que parece que queren pelexar por manter a categoría. Escalar. Perfecto. Eu recordei que metín o Negreira en descenso, eu deixo. Para falamos a preferente sur. Pasamos. Queres lá facer Eros ou que irades por aí? Imos aí ca Prefe Sur, onde o partidazo foi unha goleada, unha malleira destas boas. Céltica 7, Atlántida Matamá 0. Malladón que iría no Furancho tranquilamente. Tented 1, Barco 1, bo partido entre dous que van a estar arriba. Porto Novo 2, Pontevedra B 1, onde houve unha novidade no 11 do Porto Novo, debut de Dani Abalo como titular. Beluso 1, Juvenil Pontareas 2, un triunfo de moito mérito do Juvenil Pontareas con goles de Cristian Fernández e Dani Suárez. Non marcou Schneider, No, Vicente Schneider, É raro. Onde teño isto? Aquí está. Porriño 0, Atios 1. O nocerismo do Atios sigue vivo. Cultural Areas 1, Choco 2. Os de Félix impóñense con goles de Jonás e Óscar Caramés. Recortou distancias o local no 90 de penalti. Atlético Arnoia 2, Moaña 2 nun partidazo no Xestal. Umia 3, Rápido de Bouzas 0, loita o conxunto de Ribadumia, que está máis preto da salvación, e Berín 0, Xuventude Cambados 2, con un bo triunfo para meterse na loita arriba. Perfecto, Eros. Maravilla de repaso. Pasamos a clasificación.
onde, bueno, o Céltica destaca aí, non? Vai liderando. Bueno, máis ou menos, Sí, seguido polo Barco, Beluso con un partido menos. Temos varios equipos con partido menos, e despois abaixo está aí o Atlántida Matamá e o Rápido de Bouzas, que eu teño totalmente desahuciados, sinceramente. Pero, Non confías en ningún dos dous? en ningún dos dous, ni de coña. Pero bueno. Quen crees que quedará último? Atlántida Matamá, vos? Atlántida mata. Non quería sentirte solo, non? Me estou aquí rajando, tío. A ver, eu creo que hai dous datos importantes. Se levas na xornada 12 que leva o Atlántida Matamá 6 goles. 6 goles a favor, estás moi jodido. E se eres o Rápido de Bouzas e en 12 xornadas che meteron 52 goles, pois non hai moito que dicir. Básicamente. Falando de goles, traivovos un repaso, vos explicar. Tanto no grupo norte como no grupo sur trouxen, fun collendo equipo por equipo as parellas goleadoras de cada equipo, dos futbolistas, e collín, só seleccionei as parellas que leven máis de 11 goles entre os dous. Ok, Máis de 11 goles. Máis de 11. pois dalle. 11 incluído. Imos de menos a máis. Imos cos que levan 11 goles. No grupo norte temos a Cristian Liñares e Borja Juste, do Sigüeiro. Leva Cristian 9 e Borja Juste 3. Levan en total 11. Home, pero aí o mérito é de Cristian, O non? mérito de Cristian, pero ten que haber alguén que lle aporte, porque É como Borja Juste... É como dicir, cantas Champions teñen entre o Madrid e o Atlético de Madrid? Sí, pero isto parella. Aquí é cousa de dous, amigo. Vale, pero quería soltar eso. Mira, se Borja... Sí, xa sei. Todo o mérito para Borja. Claro, Borja... Se non... Estás facendo boa temporada, Borja, tranquilo. Home, se Borja Juste non existise, non sería unha das parellas máis goleadoras da categoría. Exactamente. Bueno, pasamos ao grupo sur para seguir con estas parellas de 11 goles, porque temos no Atios a Edu Otero e Rubén Domínguez. Aquí está un pouco... Cabo, pero teño que dicirche unha cousa. Dime. Que 9 más 3 son 12. Efectivamente. Eu sempre fui unha persoa de letras, e polo tanto equivoqueime na suma de Cristian Liñares e Borja Juste, o cal ten moito mérito porque teñen 12 goles. Entón imos olvidarnos do que dixen e vamos cas parellas de 11 que están no sur. Veña, va. As do sur tamén, Sí. No sur temos a Edu Otero, o clásico Edu Otero, e Rubén Domínguez do Atios, que levan 7 goles Edu Otero e Rubén Domínguez 4, que sí, ahora sí, dá 11 goles, tío, do Atios. Boa parella goleadora. E no Xuventude de Ponteareas, precisamente, temos a Vicente Schneider e a Benítez, con 8 e 3, respectivamente, para un total de 11. Ten mérito. Sí. Ten mérito que sumaras ben eses. Sí, totalmente. E despois, pasamos ahora sí aos de 12. Temos a Cristian Liñares e a Manu Juste no grupo norte, e tamén temos a Eloi e a Vila. Borja Juste. Temos a Eloi e a Brais Vila. O Eloi era o que metía a mou de máximo goleador da categoría. Leva 5 e Vila 7. 12 goles en total. Creo que me quedei un pouco corto. Bueno, ainda queda a segunda volta. Queda a segunda volta. Aí están Eloi e Vila no grupo norte. O Pape leva 13. Claro. O tema, no grupo sur con 12 temos a Manu Rodríguez e Javi Pazos do Barco, que levan 7 Manu Rodríguez, cuidado con este chaval, e 5 Javi Pazos, total de 12. E tamén temos, xa está, non hai máis de 12. Despois, con 13 temos no grupo sur, no Pontevedra B, Manu Gallego e Toño Otero, que me sorprendeu que o Pontevedra B non vai moi alá, pero levan goles porque Manu Gallego leva 8 e Toño Otero 5, 13 en total. Non está nada mal. Son da canteira ou non estás controlados? Deben salir da canteira do Pontevedra. Deben ser. Bueno, despois temos directamente pasamos a Pape, non? Adri Rodríguez e Grego. Adri Rodríguez e Grego tamén con 13, porque Adri Rodríguez leva 9 e Grego 4. Outra boa parella goleadora do Céltica. E xa para acabar, no grupo norte temos a Pape e a Cano, que, con 13 e 4 goles, suman 17, son primeiros sobraos, e por comentalo, no seu propio grupo, levan máis goles que o Val, que o Arzúa, como Gardos, co Ribadeo, co Escairón, co Pol, co Paio Saco, co Lemos e o Miño. É que únicamente Pape xa... É a mellor parella. Claro. El solo xa é a mellor parella, non hai ninguna parella que supera os 13 goles de Pape. Tú a Pape metes un central que marcara un gol un día e xa é a mellor parella. Méterme a min que non marquei ningún gol e Pero claro, claro. somos o mellor parella empatado. Pero metes ya Cano, que leva 4, e dis, pois aí os Parella. 17 goles, tío. Sí, Burrada. Sí, os 13 goles de Pape son asistencias de Cano de meter a tú que a mí me dá la risa. Sí, señor. Pois aquí paramos con esta sección e pasamos ao Furancho Furiño, non ao de Dano, ao Furancho Furiño de Eros. Pois imos xa co Furancho Furiño, chavales. Outra xornada máis chea de goles, malleiras
moitas locuras nas categorías que máis nos gustan do noso fútbol e comezamos coa primeira futgal onde no grupo 1 o Relámpago perdeu 3-4 co Valdomiño con gol en propio no minuto 90. Mesmo resultado houbo no Vitoria Numancia de Ares. Que putada, un gol en propio. Quen ganou, Vitoria ou Numancia de Ares? O Vitoria. Numancia de Ares. Grupo 2, Muxía 5, Praíña 3. Grupo 3, Burela 7, Oural 0, que teño unha anécdota, porque tomando algo o viernes cruceime cos do Oural, tomando algo con meu pai, chegaron os do Oural e dixenlles, a ver, é contra o Burela, pero non me dedes un resultado que haxe que comentar. Toma ya. O carallo 29. Grupo 4, Antela 4, Viana 3 e Sporting Guardés 6, Tomiño 0, con 4 de Víctor Fernández. Grande. Pasamos á segunda futgal con ese A Coruña Grupo 1, Órdenes 7, Sporting Ciudad ACD 0, hat-trick de Jeremy Roldán. Liga da Costa, Coristanco 5, Xallas 6, un auténtico despelote de goles. Ollo, Despelote. No, 5-6. Sí, está guai. 6 Primeiro set. é unha animalada. No, faltaría un Sí, 5-7, debería ser. 5-7. Ourense, Rayo 21, 7, Caldeao 0, Javier Rodríguez 4. Se for un hat-trick, multiplica os 7 polos goles de Javier Rodríguez, eran 21. Ferrol, a Capela 4, Rápido de Neda 3, penalti para gañar no minuto 90. En Santiago 1, Noia B 4, Agrón Barcala 5, do 3-3 ao 4-5 nos últimos 5 minutos de partido. Hostia. En Lugo 1, Candelaria 0, Celta Barreiros 6, 4 de Miguel Llanes, inda que tamén houve un Piringalla 3, Casás 4, Vitoria no último minuto, e Pontevedra Ponte Caldela 6, Mosteiro 1. E pasamos á terceira futgal, onde temos un, atención, Grupo 1 de Coruña, Maravillas 13, Deportivo Cristal 1. Ao descanso ían Os Deportivo Cristal. ao descanso ían 7-1 e un gol, unha maravilla de gol cada 7 minutos. Grupo 3 coruñés, Vila de Ordes 3, Aranga 7, Liga da Costa, Volantes de Baño 6, Camelle 2, con hat-trick de Raúl Lestón, Santiago 1, Artes 7, Crocha Balompié 2, Santiago 2, Biduído 5, Brión 2, Ourense 1, Oirixó 0, Saramonde 7, Pontevedra 2, Su 2, Vilanova 6. Nin tan mal, Non ganan a nadie estes. Pero bueno. Marcaron 2 goles. Claro. Descanso Sampaio 4, La Guía 7, en Vigo 1, outro despelote de goles. En Vigo 2, Racing de Vilariño 7, Goián B 1. E hai algo copino, pareceume ver. Que falta aí? Sí, estaba pensando aquí ahora mismo que hai uns resultados na terceira futbol que me parecen unha... Barbaridade. Sí, unha animalada. Unha Sí, sí. locura. Un 13-1. En Por, un senior. por exemplo, 4-7. quer decir que Eu choro. sorpréndeme, tío. Sí. Eu choro. Tipo, fríamente. O sea, eu creo que fai anos non había este resultado, non era tan normal. Estánche metendo 10 goles, tío. Como que era máis, estaba todo máis competido, mellor. Ou é que antes non os viades todo. Non sei, Tamén. non sei. No, pero non sei, joder, eu xoguei todavía en terceira regional, así, sabes, non había un equipo Xa. para 13. É que é un animal, Non, nunca o vi. É un animal. Ahora é un fútbol máis inclusivo e todo o mundo xoga. Supoño, non? Non sei a que te refieres. Non sei eu. Pero que... Bueno, hai unha cousa que Non sí, quería- non que iba por... queremos falar do Pino, non? Porque, bueno, fixemos unha heroicidade, algo que ninguén Heroicidade. foi quen de Joder, facer. esta sección... E bueno, fomos capaces de ganarlle o anterior líder, o Sport Team Estrada, chamase así, non? Non sei, Sport non sei, Team pero- Estrada. Bueno, Vieito é socio. Sport Team, era socio, porque Sport Team. perdí un carnet en Tenerife. E que facías con ese carnet? Regalei, eu non sei que é. Hai un Aunque abonado... Xa non son socio. Ora hai un tinerfeño que é abonado do SP Estrada. Sí, señor. A saber que fai con ese Pois o carnet. nome do equipo antes chamábase, o sea, é unha refundación, o Callobra e o Sporting eran os dous canteiros que habían na Estrada, xuntáronse para facer a canteira do Estradense. E agora non volveron, antes era Sporting Estrada. O nome non pode ser o mismo, entón agora chamase Sport Team Estrada. Anglosaxonado. Pois SP Estrada. 2-1. Fútbol Conviron ante Ante o Mou. a Sociedade Deportiva Pino. Ante a pizarra de Mou.
O que pasa é que lles deu a liga un pouco o Cire e Melide a semana pasada empatando no... Bueno, agora está o Cire con Cire 32, primeiro. Está líder, pero... o Estrada con 31 e o Cacheiras pódese poñer con 30 que ten un partido Ajá. menos. Está bonito. Sí, señor. E agora é momento do regreso de algo que pasaba nesta canle en los antiguos tiempos de la pandemia. O Furimillón. Veña, dalle aí o Volve. foro. O Furimillón prepareino a joder. A cousa é, entre os tres tedes que intentar adivinar. Cantas Eu vou preguntas dar- son? Teño 10. Ujú. Vale. Con catro Podemos opcións. quedar fora, se palmamos xa ao principio, non? No, Vale. Eu non levo moi ben a dinámica, pero bueno. Un- Sobre a marcha, dai. Non está copiado de ningún programa del tema. No, De Antonio no. Sobera. Non era Antonio. No. Carlos. Carlos. Antonio sería o pai. Carlos. A ver, vamos. O tío. Ahora é máis de Comeza. citas e ligoteo. Sí, Sí. sí. Comeza. Vendeuse a farándula. O Furimillón. Cal destes xogadores galegos ten a carta de Ultimate Team con máis media da historia do FIFA no fútbol galego? Ten que ser Iago. A. A ver, Iago a ver. Aspas. A ver. B. Lucas Vázquez. Joselu, oye. C. Joselu. D. Brais Méndez. Iago Aspas. Iago Aspas. Tivo José. 86 de feito. José, Pues dalle. No. Iago Se Aspas. tivo 80, este é un friki do FIFA, non gana un partido, pero xoga. Iago Aspas. Son unha máquina. Iago Aspas. É a carta de Ultimate Team. Alto. Claro. Ultimate Team, eu non xogo esa Claro. puta mierda. Pero Eu digo no. media no FIFA. Pero que Carta de diferencia hai Ultimate entre o de Ultimate Team? As promocións especiais. Entón é Brais Méndez, ó. Eu que sei. No, É José era o fijo. Eu que sei, nin Non me idea. des que xogou no Madrid, coño. Cal é? Dari tamén vale. Di. Lucas Vázquez, LV, marcou, Joselu. A ver, xogou no Madrid. Joselu tivo unha carta de 95 de media. Que mierda es eso? Non me parece Iago xusto. Aspas, unha de 94, Lucas Vázquez, unha de 93 e Brais Méndez, unha de 80. Nós non controlamos de Non sei videoxogos. non sei que Nós somos de me fútbol. parecerá máis burrado, tío. Sí. O sea, a verdade realmente. Home, Lucas Vázquez 93 é real. Lucas Vázquez foi Pues al 95 tamén, non? Lucas Vázquez e Iago Aspas foron os dous nun equipo da tempada e Joselu foi me parece que nunha de especial da Champions. Non entendimos. Eu non Sí, estaba sí, pensando en media, pero bueno, dalle aí. É que eu non sabía que Imos- había cartas diferencias. especiais. Claro. Imos ca segunda. Que xogador do Compos renunciou a ir coa selección española polo nacionalismo? A tope con el. Ai, eu vin a Espera, noticia. espera. Sí, eu isto sei. Opcións. Vai na dicir. É dos de antes. A. Nacho. Ese. B. Docobo. C. Iru ou D. Tato Abadía. Nacho. Efectivamente, é Nacho. Esta pa min é a máis fácil. Grande Nacho, A máis fácil. É que eu vi unha noticia un Sí, día eu sí. e quedou. Grande. Terceira pregunta. Había que Por ter agora Nacho. imos un. Vou ir anotando. Bueno, non Sí, vale sí. a primeira, No, vai. Hombre, Déixalle que vai perder. É que é un trampulleiro. Cantos goles a favor marcou o Depor na tempada que gañan a Liga? A. 70. B. 73. C. 62 ou D. 66. Que carallo sei. Podes poñer 70, 71, 72, 73. Claro, cabrón. Xa, para joder máis. Sería era Mira, pouco. eu sei que fixo 69 puntos, se non me equivoco. Pero Era- seguro que era goles Liga de poucos. dous, E goles ou de tres. poucos. De 3, de 3. Era Liga de 3 xa. Goles eu diría poucos, Sí, sí. A Que ver. antes metíanse menos. Podes repetir opcións? A. 70. B. 73. C. 62. D. 66. Eu diría 66. Eu tamén, Por veña. Non sei por qué. 66. É correcto. Vamos! Dos. É que era... Eros. 2-1. Vas perdendo. Estás falando contra... Expertos do fútbol que máis nos gusta, amigo. Desto. Espérate. Quen foi o Pichichi da última tempada en segunda do Celta? A. Mario Bermejo. B. Orellana. C. Aspas. Ou D. Quique de Lucas. Diría Aspas. Foi Aspas. 23 gols. Sí, cascoulle unha animalada de goles que era cando 23. empezaba a despuntar Aspas. Efectivamente, era Aspas e efectivamente con 23 goles. Cal é... En que ano foi a última tempada do Celta en segunda? Hai Cando moito. ascendeu o Depor tamén, non? 11-12.
Cuidado, Hace tempo, fai tempo. Estaban 12 anos. Hostia. Hace tempo, Lima. Agora, Cago en Deus. agora ven o incremento de dificultade. 3-1, porque non Como? fixestes caso na primeira. No, dixo, incremento de dificultade, vai aquí a pillar como un animal. A ver. Cantos días pasaron entre o hat-trick de Lucas Pérez en Champions co Arsenal ante o Ludo Goretz e o de Cádiz? A ver. A ver, cantos anos sería? A 2.729 días. Mandaba a un sitio, B. Contaches anos bisiestos, non? Me cago en 10. Sí, está contado por Google, B. 2.918. C. 3.290. Eu non vou rayar, D. 3.658. 3.600 é unha burrada, non? Eu diría B. Iso non me acordo, galera. Eu tampouco, pero eu diría B. Sí, eu tamén. Veña, ve. Que máis dá, non sabemos. A ver. A ver, fijo, tío. Manda carallo. Calera. A ver. A ver, 2.918. Moi fácil para nós. É que agora eu tiña un calendario e marcaba. Eu non sabía se era 2.931 ou 32, pero Sí. aí andaba. E a mí pasaba o Eres tes que subir a dificultad, macho. Sí, a verdade é que 4-1 estamos che metendo. é porque che dixamos a primeira. Que non era de fútbol, que era de FIFA. Tramposo, ademais. Eso é, claro, como que decir. Mal enunciado. Cuidado porque se acertáis moitas ven un furimillón aí de vamos, do Cire de Melide da temporada 85-86. Aí xogaba Veña, meu veña. pai, ten cuidado. Cantos goles de penalti leva na súa carreira Manu Barreiro? Puf, a Cristo. Moitos, sí. A. 19. B. 26. C. 30 ou D. 39. Estamos falando de A mellor- de cando xa está en É que esta vai estar cando sale incorrecta. de juvenil. Todo. Hostia. Leva máis logo. En Alevino xa tiraba os 39. Todo o que leva en Transfermarkt. Ah, en Transfermarkt. E eso conta Que juvenil? Non conta a terceira, siquiera. Juveniles conta, Juvenil conta. 39, me cago en 10. Pero a ver, e terceira conta tamén. Hostia, Sí, 39. conta tío. todo. Tengo que marcar a hostia de hora. 39, me cago en 10. 39, as outras opcións cales eran? Son A. 19. Esa nada. B. 26. Vale. C. Sempre son 30. 15, D. 39. Eu Metería- xogaba a tocha, Si Non conta todo. non meteu, tío. con Alavés non meteu 12 goles de penalti, unha animalada. Tío, será Hostia, 30. pero este Nun ano ano. pode E ser. no Lugo igual. Sí, sí. Eu cascaba yo máis, a 39, viña, clas. 39. 30, era Pois menos. no, eran 30. 30, cabrón. Eran 30. Eran 30 goles. Vai nos remontar o tipo. Hai que confirmar. Para ese- buscar o empate hai valenos que- unha máis. Hai que confirmar ese dato, Sí. Home, Transfermarkt pon tal cual. 9 goles en Benjamín de penalti metería. Sí, o- Pero bueno, imos te deixar. Quen marcou os penaltis do ascenso do Lugo en Cádiz? Manu, o último. A. Pita, Luismi e Manu. B. Verodia, Pita e Manu. C. Belforti, Belencoso e Manu. Pero quita a Manu de algunha, que é o único que D. sei. Garrido, Zarandona e Manu. Cago no tipo. Eu Pita creo que tirou un. E mete uno. Eu Sí, meteu. creo que O Lugo fallou un penalti nesa tanda, E sería Pita. o que Non tirou. sei. O Lugo fallou un penalti seguro. Metería esa pita, sí. Que era... No, é que non sei se fallaría Pita, Non Pode sei ser. se será o Non sei se fallaría Pita. non sei se será a última opción, Va, cada un de nós di un. Eu digo Manu. Ahora toca vos agora. Belforti lanzaría. Belforti é un Eu fenómeno. Belencoso non sei se tiraría, porque o Belencoso do que lá non marcaba gols a Cristo. Quitaría, no, pero Efectivamente, quitaría. marcaba... Pero quitaría, no, antes dos penaltis. Quizáis. Belforti era un clásico, El Forti pode ser. Molaba, tío. Pero Eu- o Forti era un torceu antes, eu- se tirar sí. os penaltis ese tío. Non sei por que creo que Pita fallou. É que a mí soname que fallou Pita. Eu diría a última. Eu creo que pasaron, fallou Pita un penalti, pero non subiron. Eu diría D. Que é a que non está pita, creo, non? Equivocame. Non está nin na C nin na D. Ah. A que calé de Belencoso, non? C é Belforti, Belencoso, Manu. E D. Garrido, Zarandona e Manu. Eu diría esa. Xa, é que son nomes máis... Zarandona. Son os menos tal. Veña, va. Sí, veña. D. A D. Pois nin Garrido nin Zarandona tiraron penalti. Foi a C. Foi a A. Pita, Luismi e Manu. É lo que fallou, se antes. Fallou Belforti e fallou Verodia. Era visto. Hostia, eu fallar un só. Ve, eu acordo que fallaran. Belforti Eu non fallou. fui a No, pita. non me extraña que fallase Belforti, Non o tirara mal, creo. No, tiraro como ao carallo. Bueno, Bueno, cosas que pasan. 4-3, a chegas. Siguiente pregunta. Eu ainda non tiña nin barba, tío. Era moi neno, non me acordo. Siguiente Estaba na pregunta. taberna nese partido. Eu recordo. Cantos goles leva Ivan Lotelli na súa carreira segundo la preferente?
Leva goles, Me cago en... A, 93. Bueno, bueno. B, 102. Leva, C, 115. Me cago en Dios. D, 132. 132 creo que no. É que hai unha cousa aquí, tío. Non conta todo. Dime cal é a primeira tempada que conta. Porque Lalín con 20 anos, creo. non conta xuvenil, entonces. No. Seguro. Pero xa xogou co Arzúa, tamén o contan. Xogaba co Arzúa tamén algún partido. Pero joder, máis ou menos. Senior. Contado polo preferente. Cales eran as opcións? As de 130? A, 93. B, 102. C, 115. D, 132. Eu metería a B, 102. Sí, o 93 incluso. O 93, o mellor. Que a mellor Casi está me nos... tiraba máis o 93. A ver, Iván, cando empezou, Metía goles, tío. Mete goles. Ten pode temporadas ter o mellor unha media de que? 9 goles por temporada. É que eso non imos facer agora. Hubo tamén algunha temporada que non marcou casi. Claro. Pois, Cando o custou nos Tradense, Sí, claro. En diría- Arenteiro. E no Negreira marcou poucos. No Negreira marcou Eu cando estaba en... diría a segunda. Cal era a segunda? 102. 102, creo. Eu diría eso, 93 ou 102 tamén. 102. Quedáis vos en 102. Pois son 93. Cago en Dios. Efectivamente. Era trampa, que Andamos cabrón. aí, pau. 93. Non chegou aos 100 Vale. goles. No, é que a min era moito. Ten que marcar mellor. 7 goles para chegar aos... Meña, quedan dúas, non? Quedan dúas. Hai que adiviñar as dúas para ganar. Unha para empatar. Vale, sin problema. En que temporada ascendeu o Arousa a segunda división? A, 59-60. B, 38-39. C, 48-49. D, 53-54. A ver, no 30 eu creo que non había ni segunda división. Así que non sei nada, eu quitaría. Diti. Sí, sí cabía. Diti Vieito que eres o que estaba vivo nesa época. Xa. Pero me acordo porque era moi pequeno. Non sei, eu diría algo dos 50. O sea, no 40 e pico foi a guerra, non creo que estuveran na Arousa pasando na segunda división. A ver, cal era? Eu diría do 50, algo das dúas do 50. A, 59-60. B, 38-39. C, Esa no. 48-49. D, 53-54. Eu diría- 48-49? No, no. Eu diría a primeira, de Vale. 50... Vale. 49-50. No, bueno, 59 60. 59-60. Vale, Eu diría eso. 59-60. Sí, sí, sin problema. E a C, 48-49. Bueno, Posguerra. Bueno, Está ganando él, xogáivola a última, que para min é a máis jodida. bueno, pues está cerrado. Hai que firmar unhas tablas, Esta ¿no? acertámosla fácil. A máis jodida, cagáchela. Ainda non, É que eu creo que utilizamos, ao mellor este dato... ainda non utilizamos tens ningún nin- comodín, así que esta acertámosla fijo. No, nin tampouco hai. Comodín de Darío e internet. Claro. No. Era a nosa baza. Nós tiñamos, había no Sí, Furimillón claro, hai... Este furimillón é extremo. Vale, Sin comodines nin miar. 50%. En que temporada foi a única na que 4 galegos se meteron no playoff de ascenso a segunda división? A, 98-99. B, 2003-2004. A segunda división. C, a segunda división. C, 2008-2009. D, 93-94. Oiches. 2008-2009. Acordas desta época do Cerceda en segunda B? Que eu creo que eran Cerceda, Celta, Racing de Ferrol e outro máis. Oiche, 50%. Lugo, pode ser o Pontevedra, ou Sí, sí. Eu Aí. diría- Pero tamén, non hubo un ano fai pouco, 2008 ou así, que foron Celta B, D por B... Rápido de... Eu diría O 2000, D, por favor. eu diría 2008-2009. Eu de, polos 2000 diría eu tamén, Veña que hai que acabar. A ver, como é eso? As do 2000 solo. A do 2003 tamén podría ser cando se o Pontevedra a segunda. Queréis o comodín do 50%? Sí, merecémolo. Sí, O sea, que razonamos moi ben. Eu penso que 2008-2009. B, 2003-2004. C, 2008-2009. Pero ti es un cabrón. Eu creo que... Pero ahora facemos o comodín de Darío e adivinamos. No, hai que dicir, va. Cal crees que... Eu penso... Eu xogo mal tamén. 2008, Eu tamén, eu tamén. Bello, pues eu tamén, sí. A mellor é a outra, tío. No, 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 é esa, esa. Vale, sí. Esa, esa. Ganou. No, no. Gana. Victoria. Era 2003. 2003-2004 foron Pontevedra, Racing de Ferrol, Xusto. Celta B e Clube Deportivo Ourense. Bueno, aínda así creo que demostramos que somos unos auténticos furiños, 4-6. Bueno, moi ben, Eros. Victoria era moi jodida. Moi guai o furimillón, Moi ben preparado. Traeremos Sí, señor. outro, Máis actual. Sí, traeremos outro máis... Vai, A mí gusta un bueno. pouco histórico. Pois ata aquí o Furancho Furiño, ata aquí o NVF Podcast de hoxe. Espero que pasarades ben, non? Sí, Tivo- a verdade que estivo Divertido. moi chulo. Así que nada, despedimos a xente que... Despedimos. Despide. Despedimos. Despido eu. Despide. Bueno, por moitísimas gracias por seguirnos.
Esperemos que toda a xente esa de Arzuga e tal que hoxe vai ver este programaza gracias aos nosos cracks que nos den moita Esa xente de Arzúa que está moitos esperando likes. e vai ya nos cos brazos abertos. De verdade, xusto. debe estar, xa pasou por ali. Moito like. Estaba onte Melide. Suscribidevos, dadelle a like e como sempre, vémonos no seguinte podcast, no seguinte vídeo de Non Vale Furar. Onde? Seguiremos Falando da do igual. fútbol. Que máis nos gusta.